Ben, bo día a todos e a todas. Imos a dar comezo á sesión ordinaria do Pleno de xuño de 2025. Primeiro punto do orde do día, aprobación do borrador da ata anterior. Algúnha intervención? Se non hai intervencións, dase por aprobada por unanimidade. Pasamos á parte resolutiva. Punto número 2, proposta de aprobación de facturas en previa tramitación. Intervencións? No, ditamen. Hai ditamen, perdón. Señor secretario, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Na sesión da Comisión de Economía e Facenda ditaminouse do 18 deste mes ditaminaronse favorablemente a aprobación das facturas que se sinalan cos votos en contra dos membros do Grupo Municipal do Partido Popular e a favor dos restantes. Bien. Repito, hai algunha intervención? Grazas, señor secretario. Non hai. Sí que hai. Señor González Carballo, ten a palabra. Bos días. Moitas gracias para mencionar que esas 10 facturas que se traen para validación a este pleno pois se refiren dúas a suministro de enerxía eléctrica a escolas e a dependencias, outra a control de accesos ao local de Ferreiros, unha cuarta para a regularización do seguro de vehículos, unha quinta historia dun documental e as outras 5 son suministro de gas natural, por un lado en colexios, por outro lado en instalacións deportivas, por outro lado en garderías, por outro lado no Centro Cultural de Lérez e, por último, no Centro Cultural de Monteporreiro. Esas son as 10 recoñecementos que se traen neste momento. Ninguna. A favor, 14. Moitas grazas. E pasamos ao punto número 3, proposta de aprobación inicial da modificación de crédito 5/2025 mediante crédito extraordinario e suplemento de crédito por un importe de 28.854.023 euros. O señor secretario ten a palabra. A mesma sesión da Comisión de Economía e Facenda ditaminou favorablemente o presente asunto cos votos en contra dos membros do Grupo Municipal do Partido Popular e a favor dos restantes. Moitísimas grazas. Moi bons días a todos e a todas. Imos tratar a continuación o expediente de modificación de crédito máis importante, máis trascendental dos que se levan feito neste Concello. Co acordo que se somete hoxe a votación, incrementamos o orzamento do Concello en 28.854.000 euros. Agora ben, que actuacións se inclúen nesta a maior modificación de crédito feita neste Concello? Podemos estruturala en 5 grandes apartados ou grupos de actuación que son os seguintes. En primeiro lugar, a mellora nos espazos públicos, a que se destinan 13.634.000 euros, en concreto, case a metade do incremento desta modificación orzamentaria. En concreto, o 47,25% vai destinado á mellora nos espacios públicos de todo o ámbito territorial do Concello. En segundo lugar, estaría ou está a amortización da débeda do Concello por un importe de 5.983.000 euros. En terceiro lugar, estaría ou está a promoción da cidade e dinamización sociocultural por un importe de 4.263.000 euros. En cuarto lugar, a mellora de equipamentos e servizos por un importe de 3.387.000 euros. E, en quinto lugar, estaría ou está
por un importe de 1.584.000 euros o canon da Xunta e Servizos Sociais. Imos mencionar a continuación algunhas das múltiples ou moitísimas actuacións que se inclúen en cada un dos grandes eixos de actuación que mencionaba hai un momento. Por razón de tempo, non podo mencionar todos e cada un deles, xa que estamos a falar de aproximadamente 283 actuacións. Aínda que a verdade é que pagaría a pena citalas todas para maior coñecemento da presente modificación. Pois ben, dentro do programa de actuación de mellora de espazos urbanos van, entre outros, a rehabilitación integral de firmes no viario do Concello, tanto no centro como nos barrios como nas parroquias, e tamén nos dous polígonos industriais. En concreto, vai a rehabilitación de 20 rúas do centro, entre elas a Praza de Galiza ou Xeral Rubín, Beiramar, etc., 24 nos barrios da cidade, nomeadamente en Pontevedra Leste e en Monteporreiro, pero tamén no Burgo, en Estrigueiras ou na Seca, 20 núcleos do rural en 10 parroquias diferentes e, como dixen antes, no polígono industrial do Bao e Campiño. Estamos a falar de 54,79 kilómetros de vías públicas, nos que se lle vai a mellorar, rehabilitar o firme con esta modificación. Para que se fagan unha idea, é de tal magnitude como a distancia que hai entre Pontevedra e Santiago de Compostela ou como ir a Vigo e volver. Outro proxecto de mellora de espazos é a dotación e desenvolvimento da UA 23 do Pexón, comprendida entre Ernesto Caballero e a Vía Férrea, que le inclúe tanto a expropiación de terreos como a propia urbanización, por un importe de 3.313.000 euros. Unha gran zona verde para o barrio do Castañal de perto de 7.500 metros cuadrados. Tamén se inclúen neste grupo de actuacións de dotación de mellora a dotación de mellora de zonas verdes e parques infantís por un importe de case 1,7 millón de euros, tais nos que valen cousas como o Parque Luís Otero, os Xardíns da UNED, a Parda ou Mollabao, entre outros. E tamén as actuacións na Praza Valentín García Escudero por 236.274 euros, recentemente aprobada neste pleno por unanimidade. No tocante á amortización de débeda, cabe dicir que contemplamos nesta modificación a cantidade de 5.983.000 euros, co que cancelamos todos os préstamos que ten contraídos o Concello. Xunto coa cantidade que xa temos reservada no orzamento, permítenos amortizar 6.719.000 euros, que é, digamos, a débeda que temos coas entidades bancarias polos 8 préstamos existentes. En promoción da cidade e dinamización sociocultural contémplanse, entre outros, as seguintes actuacións. Para deportes, para o Mundial de Triatlón, 1 millón de euros, para o convenio coa piscina olímpica, para subvencións e convenios con clubes deportivos como o Cisne, o Club de Tenis, a ximnástica, atletismo, karate, piragüismo, natación, fútbol benxamín, para o teucro, etc. Tamén en total para esta cuantía van case 1,6 millóns de euros. Tamén en dinamización sociocultural, con múltiples e diferentes programas culturais e festivos, 1.270.000, actividades no Pazo da Cultura, actividades e congresos de promoción económica por 680.000 euros, con programas como Rizando o Rizo, a Pé de Rúa, convenios e congresos de promoción económica, Etiqueta Negra ou o convenio con a EMPE. E sen esquecer a Sociedade de Turismo, para o que se incrementan en 300.000 euros.
No apartado relativo á mellora de equipamentos e servicios van a investimentos en deportes, nomeadamente o Manolo Barreiro, tamén asunto que foi tratado recentemente neste pleno e aprobado por unanimidade. Tamén van consignación para a cuberta, o proxecto de emerxencia do Pazo de Cultura para aplicacións informáticas, entre elas un móvil mapping que se incluye dentro desta aplicación. Así como a acometida eléctrica, o Hospital Montecelo ou actuacións no mercado coa renovación dos dous montacargas e tamén as actuacións no cementerio de San Amaro. E, por último, en canto a servicios sociais, destacar os diferentes programas tanto en benestar social como en programas de igualdade por 310.000 euros, sen esquecer os convenios co Banco de Alimentos, que se incrementan 30.000 euros, a asociación Apropar, o sea, para persoas afectadas polo Parkinson, en 20.000 euros, ou a Asociación de Alzheimer, por mencionar algunhas delas. Esta modificación se financia toda ela con remanente líquido de tesorería, ou casi toda ela, perdón, e ainda así non se agota o remanente líquido de tesorería e ainda nos restarían 7,9 millóns de euros. Por último, que xa me pasei de tempo, dar as grazas ao Partido Socialista co que fomos quen de chegar a un acordo e, digamos, agradecer a súa actitude positiva e constructiva neste asunto para levar a bo porto a presente modificación, que é a mellor e a máis importante modificación que se ten feito neste pleno. Moitas gracias. Grazas, señor González Carballo. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Pois, efectivamente, o Partido Socialista vai votar a favor desta modificación de crédito, logo, pois, de que teñamos desenvolvido un proceso de negociación e un proceso de acordo co Goberno municipal para poder transformar en investimentos pois cuestións que figuran no programa electoral do Partido Socialista, que foron comprometidas cos veciños e veciñas nas últimas eleccións municipais, e cuestións tamén que desde as últimas eleccións municipais pois diversos colectivos veciñais, culturais e de outro tipo, e tamén veciños a título particular, nos trasladaron en canto a necesidades de investimento pois nas súas zonas, nos seus espazos de ocio, de traballo, e, en definitiva, bueno, pois que cos 5 votos e coa forza que os 5 votos do Partido Socialista neste pleno representan, pois decidimos encarar e decidimos transformar en feitos e non son palabras ou en promesas. En total, nesta modificación de crédito que ven a pleno, inclúense 33 actuacións que foron propostas polo Partido Socialista a petición deses colectivos veciñais e a petición deses veciños e veciñas que nos fixeron chegar estas cuestións, e que suman pois máis de 5 millóns de euros de propostas exclusivas do Partido Socialista, aparte, en fin, de outras que evidentemente xa estaban desde o principio no documento, que xurden de acordos previos como os orzamentos deste ano 2025 e que compartimos tamén, obviamente, ata chegar a eses 28 millóns de euros ou máis de 28 millóns de euros dos que falaba o concelleiro de Facenda. As 33 propostas do Partido Socialista agrupanse fundamentalmente en 5 áreas ou en 5 ámbitos que temos que abordar. Primeiro, dotarnos na cidade e no Concello de Pontevedra de máis e mellores servicios públicos, particularmente no ensino, en deportes e en benestar social, ao que se destina casi 1 millón de euros destas propostas do Partido Socialista, ter espacios e ter un concello mellor dotado de cara a loitar contra os efectos do cambio climático, xerando fundamentalmente novas zonas verdes, para o que se destinan perto de 300.000 euros, ter tamén mellores infraestructuras públicas e espacios públicos nos barrios e nos diferentes puntos do Concello de Pontevedra, un investimento que suma case 4 millóns de euros as propostas do Partido Socialista, abordar tamén os problemas de convivencia
cidadá dos que falábamos no anterior pleno extraordinario, traballar particularmente por ter unha policía local máis e mellor dotada e tamén un corpo de bombeiros, pero particularmente a policía local neste caso. E, por último, abordar tamén un problema que é a xeración de máis emprego, de máis oportunidades para as empresas que se queran instalar en Pontevedra, xerando novas zonas de chan industrial. Moi resumidamente, porque tampouco sería quen de enumerar todas elas, en canto aos servicios públicos, eu quería destacar a aposta polo mantemento e a aposta polas mellores infraestructuras nos colexios públicos da cidade, que xa se abordara no orzamento do ano 2025, incrementando, duplicando a partida destinada ao mantemento e que agora melloramos e continuamos esta liña incorporando tamén as obras de mellora do patio infantil do CEIP Xunqueira 2 e tamén unhas necesidades de investimento no CEIP Xunqueira 1 para evitar os problemas frecuentes de inundación. Tamén se inclúen nesta modificación de crédito a proposta do Partido Socialista os proxectos para transformar os campos de fútbol destes centros de ensino en campos de fútbol de herba artificial que podan disfrutar os nenos e nenas destes colexios e que ademais podan mellorar a dotación que fora do horario lectivo ofrece o Complexo Deportivo Manolo Barreiro aos clubes da cidade. En canto a deporte, ademais disto, tamén aproveitando o afortunado ascenso do Pontevedra Clube de Fútbol á Primeira Federación, se vai facer un investimento, eu creo que longamente demandado pola afección no Estadio Municipal de Pasarón, que dotar o estadio de novos videomarcadores e tamén de unha nova megafonía que nos permita disfrutar do fútbol todos os domingos no Estadio Municipal de Pasarón nesta nova categoría, a petición tamén do Partido Socialista, repoñer a herba artificial nos dous campos de fútbol 8 e no campo 1 de fútbol 11 do Complexo Deportivo Manolo Barreiro, dotar de nova infraestructura a bicicleta na cidade como esa estación de inflado previsto na rúa Rafael Areses ou axudar a clubes da cidade como o Clube Pool Pontevedra a desenvolver a súa actividade. E con respecto aos espacios verdes e ao cambio climático, pois desde a reforma integral da Praza de Pasarón, pasando pola reforma da parte baixa da Autoestrada do Atlántico en Mollabao ou, efectivamente, esa expropiación de todas as zonas verdes da rúa Ernesto Caballero en paralelo coa vía do tren para poder crear unha gran zona verde no leste da cidade, na zona da Parda e que complete ese anel verde coa actuación que xa se está desenvolvendo na zona da estación do ferrocarril e que temos que desenvolver aínda máis na zona de Valdecorvos. E, por último, con respecto á seguridade cidadá, eu destacaría efectivamente ese 100% a hora de cubrir os postos vacantes na Policía Local que nun horizonte de 6 meses nos permitan ter a Policía Local ao 100% e plenamente, polo menos no que se refira ás plazas da RPT, tela plenamente coberta e poder mellorar e dotala de máis, neste caso, de máis recursos humanos para poder facer mellor o seu traballo. Bueno, en definitiva, medidas que supoñen unha maior capacidade de acción nos diferentes ámbitos e nos diferentes retos que ten a cidade por diante e que o Partido Socialista decide, eu creo que facendo unha oposición responsable, impulsar. Nada máis e moitas gracias. Señor Puente, moitas grazas. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Bueno, muchas gracias. Vamos a explicar nuestro voto en contra. Aquí ya nos conocemos todos un poquito y ya sabemos que ahora el anuncio es acabamos de amortizar los créditos que van a pedir probablemente en unos meses. Por lo tanto, aquí no vengan a engañar a los pontevedreses. Todos sabemos las normas que hay, todos sabemos lo que sucede, todos sabemos que lo que está haciendo el Concello de Pontevedra en los últimos años es pide unos créditos porque con esos créditos luego tiene capacidad vamos a decir, capacidad de maniobra. Después, como es incapaz de ejecutar esos créditos, anuncia bombo y platillo que amortiza esos créditos y eso es porque la ley actual lo que hace es que te obliga a amortizar créditos. Por lo tanto, yo creo que aquí nos conocemos todos y esto es fruto de una política errática, de una mala política económica. Se traen aquí temas que deberían estar presupuestados y deberían estar en los presupuestos y que no están en los presupuestos. Por lo tanto, no se están haciendo las cosas de forma óptima y por eso vamos a votar en contra. Me gustaría una explicación un poco más profunda, señor Raimundo González Carballo, sobre las expropiaciones. Explique ahí un poco los precios de las expropiaciones, si subieron, si tuvieron que incrementarse o si hubo alguna de esas situaciones, porque creo que sería bueno. Y estoy convencido que el Partido Socialista va a sacar un rédito maravilloso, igual que cuando pactó los presupuestos y sacó ese informe de tráfico para abrir Rena Vitoria,
que dijo que era sin ningún tipo de límites, y el día siguiente el señor Mosquera, para risa de todos, dijo que era sin tipo de límites, pero que Reina Victoria no se iba a abrir. Por lo tanto, todos sabemos cómo son estos acuerdos maravillosos que hace el Partido Socialista. El Partido Socialista se ve obligado a ser sumiso a Lores porque sabemos que desde Santiago le han dicho que está en juego la Diputación de Coruña y Lugo, los ayuntamientos también los ayuntamientos de Coruña y Lugo, y que se deje de bromas. Por lo tanto, vamos a ver un Partido Socialista sumiso. Quizás el día antes de las elecciones o un mes antes de las elecciones haga alguna propuesta a copia del Partido Popular, pero otra cosa no va a hacer. Por lo tanto, me gustaría que explicase aquí bien si hubo algún incremento en lo de las expropiaciones en los precios, y decirle que nosotros esta política errática que hacen ustedes de pedir créditos para no utilizarlos, para amortizarlos, es lo que estamos perdiendo, y lo entenderá todo el mundo. Estamos perdiendo que se ha pagado pues unos porcentajes de dinero que no son necesarios y que no era necesario hacerlos. Yo entiendo lo que han hecho, no lo comparto, pero lo entiendo, pero creo que hay una forma más rigurosa de hacer las cosas, y desde luego no es esta que están haciendo ustedes. Muchas gracias. Vale. Esto. Atiéndeme. Mejor no que. Atiéndeme. No, sí. No, digo, que. Hay unha parte de mantenimiento. Vostede que controla máis portugués que eu, é unha explicación moito fraca, moito fraca. Quer decir que, home, supoño que vostedes tamén levarán a amortización de débeda na Diputación nalgún pleno, non? Bueno, xa o veremos. En todo caso, douno por suposto, bueno, non creo que Pedro Sánchez que lles convoque antes eleccións animados polos casos Coldo e Luís, que veñen a ser o mismo nome, un euskera e outro en castelán. É curioso, non? Luís do PP, Coldo do PSOE, pero, bueno, os dous son o mesmo, non? Bueno, eu o que non sei é que para que traen mocións ao pleno, porque traen unha moción ao pleno para que se poñan en valor os restos de Valentín García Escudero e votamos en contra. Non vaya a ser para o tema do Manolo Barreiro e tamén traémolo ao pleno, aprobamos por unanimidade e votamos en contra. A apertura dos xardíns de UNED aprobamos por unanimidade e votamos en contra. Hai un pouco, nun pleno que houve anterior, tamén se falou de incrementar o orzamento en servicios sociais e tamén se vota en contra. Se vota en contra de incrementar a subvención ao Banco de Alimentos. Se vota en contra de votar o incremento do convenio con a EMPE. Se vota en contra de, non sei, arranxar, como dixen antes, moitas rúas do centro e da cidade, co cual un día destes nos van a vir que hai que incluir tamén nese proxecto a rúa X e Y, poñamos a que sea. Por tanto, xa insisto, non sei a conto de que traen mocións, porque total, se despois, por un lado, queren que ya se aproben e por outro lado, vostedes mesmos non queren que se dote de consignación orzamentaria, díganolo, porque así non levamos o traballo de incorporarlas aquí ás modificacións. Eu quero porque así fago un bonito e quedo ben cos veciños, pero nada máis. A mí realmente lo que me interesa es canto peor, mellor. Dígano e, por tanto, creo que seríamos máis áxiles nesta cuestión. O que me sorprende é que voten en contra de, non sei, como dixen antes, o convenio con a EMPE, os xardíns da UNED, o Manolo Barreiro, as actuacións de Valentín García Escudero, os montacargas do mercado, o lavadoiro da Santiña, ou as reparacións do novo cementerio, ou as subvencións a máis de 10 clubs deportivos que se lle incrementan con esta
modificación. Non. En todo caso, vostedes mesmos pois o terán claro, pero desde logo creo que, como decía hai un momento, pouco fraca a xustificación do Partido Popular. Sí, señor Domínguez, a súa inconsistencia política é que non resiste nin o paso de 24 ou 48 horas. Eu, o venres, asistín á súa intervención aquí en frente, no palco da Praza de España, inaugurando o Mundial de Triatlón, celebrando a extraordinaria colaboración entre a Diputación de Pontevedra e o Concello de Pontevedra para poder facer o campeonato multiesport, e que ben nos levábamos todos, e que guai, que isto era un exemplo maravilloso de colaboración e demais. E logo votan contra de poder dotar a ese Mundial Multiesport de Triatlón cando foi traído a este pleno dos cartos necesarios para poder celebralo. Hoxe xa voume centrar exclusivamente nas propostas que o Partido Socialista inclúe nesta modificación de crédito, pero vostede hoxe vota en contra de abrir os xardíns da UNED de Monteporreiro, abrilos á cidadanía. Vota en contra de recuperar unha zona, ademais, do seu barrio, de recuperar a parte baixa da ponte de autoestrada en Mollabao. Vota en contra de que se repare o patio do Colexio Infantil do Xunqueira 2 e o patio do Colexio de Ensino Infantil e Primario Xunqueira 2 e do Colexio da Xunqueira 1. Vota en contra de que se instalen videomarcadores no Estadio Municipal de Pasarón, que se renove a megafonía do Estadio Municipal de Pasarón. Vota en contra de que se repoña a herba artificial nos campos de fútbol 8 e no campo 1 de fútbol 11 do Complexo Deportivo Manolo Barreiro. Vota en contra da limpeza e restauración da Illa das Esculturas, que forma parte esencial da Bienal de Arte que vostede de impulsar nesta cidade e aquí neste pleno está votando en contra. Vota en contra de que se expropien as parcelas necesarias en Ernesto Caballero para xerar esa zona verde que os veciños e veciñas levan anos reclamando. Non só vota en contra, sementa dúbidas neste pleno sobre o importe desas expropiacións, porque non se entera, porque os cartos que van aí incluídos son para a expropiación e para a execución da obra, para a urbanización tamén dese parque. É dicir, non só expropiar, sino expropiar e facer o parque de verdade. Votan contra de que se transformen en herba artificial os campos de fútbol do Colexio Xunqueira 1 e do IES, Xunqueira 2 e do IES Xunqueira 1, é dicir, votan contra de dotar de mellor infraestructura deportiva aos escolares desta cidade nos centros públicos de ensino, en contra de que se fagan vestiarios femeninos no Complexo Deportivo Manolo Barreiro, en contra de que se cubran as gradas de público dos campos de fútbol 8 do Complexo Deportivo Manolo Barreiro e tamén do campo de fútbol de Gato Morto. Vota en contra de que se redacten os proxectos para renaturalizar toda a ribeira do Lérez entre a Ponte dos Tirantes e a autoestrada do Atlántico. En contra de que se redacte o proxecto para restaurar ecolóxicamente o río dos Gafos entre Rosalía de Castro e a Avenida dos Corbaceiras. E coa matraca que nos levan dando de boquilla sempre, eso sí, porque logo cando teñen que poñer os seus votos para que se faga algo non o fan nunca. Coa matraca que levan dando estes 2 anos, coa situación da policía local e coa situación dos bombeiros, votan en contra de que se complete a plantilla da policía local e a plantilla de bombeiros cubrindo todas as vacantes que existen neste momento. Votan en contra tamén, que sempre de boquilla din que defenden o emprego e a industria nesta cidade, votan en contra dun acordo que implica desenvolver en Pontevedra novas bolsas de chan industrial. Afortunadamente, a Zona Franca de Vigo xa rexistrou no Concello de Pontevedra o seu ofrecemento para facer ese estudio que permita detectar novas bolsas de chan industrial e poder gañar máis empresa, máis industria, máis emprego en Pontevedra. Dígame, señor Domínguez, á marxe da súa estrategia política que lle leva a votar que non a todo, en contra de que medidas das incluídas nesta modificación de crédito está vostede? Que cousa das que se inclúen nesta modificación de crédito o Partido Popular non quere que se faga en Pontevedra? Dígame unha, dúas, tres das infinidade delas que hai ata chegar a eses máis de 28 millóns de euros. Non será capaz, porque efectivamente son todas medidas de sentido común, medidas que os colectivos lle piden a vostedes e nos piden a nós. A diferencia entre vostedes e nós é que vostedes dinlles que sí, pero logo aquí votan que non e, por tanto, impiden que se transformen en feitos en realidades o que os colectivos reclaman e as ciudadanías reclaman nos seus barrios, nas súas parroquias, nas súas zonas.
E nós decidimos utilizar os 5 votos que temos neste papel de oposición que nos deron os veciños e veciñas nas últimas eleccións municipais en facer a cidade gobernable, en chegar a acordos e en dicirlle á xente que na medida das nosas posibilidades o que eles nos piden pódese transformar en realidade froito do acordo. Pero para iso hai que ser valente. Hai que saber sentarse, hai que saber dialogar e hai que poñer por riba os intereses da cidade dos intereses partidistas, que é o único que sabe facer vostede neste pleno. Por tanto, eu desexolle moita sorte na súa labor de oposición, pero eu estou moi tranquilo e, sobre todo, moi satisfeito da labor de oposición que fai o Partido Socialista, que é que en cada modificación de crédito e en cada orzamento, cando o goberno municipal ten vontade de diálogo e ten vontade de sentarse e de chegar a puntos de entendemento, nos transformamos votos e concelleiros en feitos e en realidades e en cubrir necesidades dos veciños e veciñas. Vostedes en embarrar e en marrullar, que é o único que saben facer durante estes 2 anos de mandato municipal. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias, señor Raimundo. Señor Raimundo, no escuché nada de las expropiaciones. Bueno, otro día sacaremos el tema, si quiere. Dice en Portugal, sobre todo na zona no Porto, cando esmola grande, o pobre desconfía. Vamos a ver, queda de manifiesto que ustedes se enteran poco de cómo van aquí las cosas y da la impresión de que nosotros votamos en contra de cosas puntuales. No, votamos de la fórmula que tienen ustedes de las modificaciones de decreto. Y ahora déjenme decirles una cosa, porque es verdad que aquí hay proyectos que nosotros votamos a favor y estaríamos de acuerdo en que, y estamos de acuerdo en que se lleven a cabo. El señor Puentes tiene que votar lo que le dicen en Santiago, eso ya lo sabemos. Y además, si pintase algo, a lo mejor estaría en la Diputación. Pero el señor Mosquera está en la Diputación y ustedes me traen el tema de la Diputación. Vamos a ver, ha habido en la Diputación de Pontevedra, en la que no se amortizaron créditos, una modificación de crédito que llevaba, déjenme pensar, 2 millones para asociaciones de vecinos de la provincia. Llevaba varios proyectos para la ciudad, algunos en ayuntamientos socialistas. ¿Y qué llevaba? Llevaba el multiesport. 100.000 euros para el multisport. El Partido Socialista sabe que votó esa modificación de crédito, se lo digo yo, en contra. Y el señor Mosquera sabe que votó a la modificación de crédito, en contra. Yo supongo que el señor Mosquera querría que las asociaciones de vecinos tuviesen esos 2 millones de euros, porque él siempre es muy pro acción de las asociaciones de vecinos. ¿Por qué me echan a mí en cara que haga lo mismo que hace el señor Mosquera, que ya tiene años, en la Diputación de Pontevedra, que es votar en contra a una modificación de crédito? Pues probablemente porque está en contra de la fórmula en que nosotros lo hacemos, y yo lo respeto. Entonces, aquí se está pidiendo créditos para amortizarlos, con lo cual lo único que se ha hecho con ese crédito es pagar intereses de todos los pontevedreses que no habría que pagar. Aquí lo que se está haciendo es, ojo, y en unos meses vendrá el señor Raimundo González Carballo a decirnos: vamos a hacer unos créditos porque tenemos una función, una actividad económica y estamos saneados, entonces podemos pedir créditos. Piden créditos para amortizarlos porque todos sabemos cómo funciona esto. Todos sabemos cómo funciona, que la Diputación no tiene, bueno, sí tiene un crédito activo de 25 millones de euros pedido por el Gobierno anterior unos meses antes de irse, que nosotros no hemos solicitado ningún crédito. Pero aquí se pide crédito para amortizarlos. Y de todas esas cosas que usted dice, no se va a hacer ni la cuarta parte. Entonces, el funcionamiento económico de este concello es irregular. Yo entiendo que ustedes hagan lo que están haciendo, pero no me pidan que sea partícipe con mi voto favorable. Porque el señor Mosquera, que sabe perfectamente lo que vota, votó en contra de la modificación de crédito en la Diputación. Y sus compañeros de partido, si ustedes estuviesen en la Diputación, si ustedes le tuviesen aprecio en esta provincia, probablemente estaría en la Diputación, pero como no está en la Diputación, pregunte qué votaron. Votaron en contra de las modificaciones de crédito. Por lo tanto, no me vengan a pedir a mí que haga lo que ustedes no hacen. Entiéndanme. Por eso vamos a votar en contra. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor González Carballo, tenga palabra. Señor Mosquera, por alusión, ¿no quiere decir nada? No. Por saber, ¿no? Después. Vale. Señor González Carballo, tenga palabra. Muchas gracias. Bueno, o sea que vostede vota por despecho. Así de claro. A mí me recorda esas canciones preciosas mexicanas. Ahora, soltarnos aquí una ranchera de despecho estaría precioso. Sería un pleno como...
Ben, mire, o señor Puentes debe votar o que lle mandan en Santiago. Vostede, perdóneme que se lo digo con cariño, pelín tarambaina é dicir que con todo o cariño do mundo, porque xa pasou dos 3 estadios, nunha modificación votou a favor, noutra votou abstivos e noutra votou en contra. Como será a próxima? Deixámoslo ver e tal, eso será un próximo capítulo. Mire, por votar esta votan en contra dunha petición que fixo o topógrafo deste Concello po mobile mapping que lle decía eu hai un momento. Quer dizer, pois, imagino, eu creo que non son conscientes do que realmente, ou non queren serlo, do que realmente votan, non? En todo caso, mire, por darlle outro exemplo a maiores. Mire, por votar, hasta votan en contra de a pequena aportación municipal que vai facer este Concello para a primeira actuación en Europa da archiconocida artista Jennifer López, que vai a ser exactamente 133.100 euros, como todo o mundo sabe ou vai a saber a partir deste momento. Entonces, a verdad é que é unha pequena tal que, evidentemente, vostedes están en contra. Na seguinte foto daremos un pasito para adelante e tamén apareceremos nela. Entonces, pois, bueno, sinceramente, podrían ser un pouquiño máis consecuentes, máis coherentes e curar, que estamos na noite, vai ser a noite de San Xoán, curar ese meigallo anti-Pontevedra recollendo, cando se mete o sol, as famosas 7 ervas. Se non as ten, eu teño as na casa e as podo regalar. Moitas gracias. Señor González Carballo, señor... Acabous. Xa está. Isto é como de Sevarís, acabous. Arrematou o señor González Carballo. Bueno, pois sometemos o asunto á votación da modificación de crédito presentada polo Goberno local. Votos en contra da modificación de crédito, 11 do Partido Popular, abstención ningunha, votos a favor, 14, apróbase por maioría da corporación. E pasamos ao punto número 4, proposta de aprobación do inventario de bens e dereitos do Concello de Pontevedra a data 31 de decembro de 2021. Señor secretario, ten a palabra para ler o dictamen da comisión. Sí, a mesma comisión de Facenda e Economía deste mes ditaminou favorablemente, neste caso por unanimidade, a aprobación do presente asunto. Moitas grazas, secretario. Algúnha intervención? Señora Villaverde Pego, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Ben, traemos aquí este inventario de bens e dereitos do Concello de Pontevedra actualizado a 31 de decembro. Por fin temos este documento completo a disposición e solamente quero decir que igual de importante que o propio inventario en sí é todo o sistema de xestión que leva aparellado, o sistema de xestión patrimonial que vai dende o manual de procedementos hasta a propia aplicación que permite a súa xestión e que sexa eficaz tanto para o funcionariado como transparente para a cidadanía. Isto é o que explica un pouco que nos levase 7 anos traballando por parte do Servizo de Patrimonio, que dende aquí quero darlle as grazas e polo seu traballo e implicación a hora de sacalo adiante e quedar con ese sistema de xestión patrimonial tan importante que non todos os concellos poden disfrutar. Este ano temos intención de traer 2 actualizacións máis, a do ano 22 e 23, e a continuación para o ano 26
podermos rematar coas actualizacións que quedan e así telo o día unha vez que remate este mandato. Trátase, como xa puideron comprobar, na documentación anexa dun documento técnico, puramente administrativo e técnico de bastante complexidade, pero unha vez máis quero felicitar e agradecer o traballo do Servizo de Patrimonio deste Concello. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señora Villaverde. Alguna intervención? Se non hai intervención, sometemos o punto a votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, ninguna. Votos a favor, 25. Apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto número 5, que son 5, 6 e 7, sí, que son 3 puntos iguales. Aprobación das contas justificativas das subvencións relativas ás asignacións de dotacións económicas para o funcionamento dos 3 grupos políticos que forman parte da corporación, que discutiremos se hai debate conxuntamente e logo votaremos individualmente. Algúnha intervención? Hubo ditame. Ditame. Sí, o ditame produciuse efectivamente. Sí. Tivo lugar o ditame pola mesma comisión informativa, do mesmo xeito que expuso a presidencia, é dicir, debatíronse, que non se debatiron conxuntamente e votáronse por separado, todos co idéntico resultado de aprobación por unanimidade. Moitísimas grazas. Grupo Municipal do Benegá, votos en contra, ningún. Abstencións, ninguna. Votos a favor, apróbase por unanimidade. Punto número 6, aprobación das contas justificativas correspondentes ao Grupo Municipal do Partido Popular. Votos en contra, ningún. Abstención, ninguna. Votos a favor, 25. Apróbase por unanimidade. E, por último, punto número 7, aprobación das contas das subvencións relativas á asignación de dotacións económicas para o funcionamento do Grupo Municipal do PSDG-PSOE. Votos en contra, ningún. Abstención, ninguna. E votos a favor, unanimidade. Pasamos ao punto número 8, que hai que ratificar a urxencia. Señores portavoces, a darlle a cabeza bien. Queda aprobada a urxencia e se trata dunha proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativo aos problemas de accesibilidade e seguridade viaria na rúa Pedra do Lagarto. Hai ditamen? Non. Ten a palabra o señor... Se lle dá aí a señora Rei González. Gracias, alcalde. Bos días a todos e a todas. Hoxe traemos a este pleno municipal unha moción para dar unha solución definitiva aos problemas de seguridade viaria da rúa Pedra do Lagarto, que conecta o barrio da Parda coa parroquia de Marcón e a Ronda Leste. O Goberno local leva anos en atender as peticións dos veciños da zona, que teñen que convivir pola calzada literalmente con vehículos pesados como autobuses, camións ou ambulancias. Non é de recibo falar dun modelo basado na mobilidade peonil no centro urbano e que nesta rúa que soporta cada vez máis tráfico observemos situacións de risco como persoas maiores ou pais con carriños de bebé que cruzan pola calzada ao mesmo tempo cos vehículos. Este non é un problema novo. O Goberno local é igual de consciente que o Partido Popular da necesidade de crear un itinerario peonil seguro para que os viandantes transiten con total seguridade e accesibilidade. O mesmo acontece na rúa perpendicular de Camposanto. Carece de total accesibilidade, carece de beirarrúas con continuidade en todos os seus tramos, carece da posibilidade tan simple de que unha persona en cadeira de rodas poida transitar por Camposanto cara aos servicios básicos do barrio da Parda. É unha mágoa que teñamos denunciado nas comisións informativas e nos medios de comunicación sen que nos fagan nin caso, e que teñamos que traer esta moción ao pleno para demandarlle que se poñan as pilas no que tanto defenden. A seguridade dos nosos peóns, sin diferenciar entre os do centro, os dos barrios e as das parroquias. Agardo que sexan sensibles a esta problemática e que solucionen ambas cuestións. O itinerario peonil seguro para os numerosos veciños que utilizan a rúa Pedra do Lagarto para vir á cidade, o barrio da Parda ou a parroquia Marcón. E a accesibilidade dunha vez por todas na rúa Camposanto, completando os tramos de beirarrúas que están sen facer para permitir que todas as persoas poidan cruzar por elas.
Así de sinxelo. Moitas gracias. Grazas, señora Rey. Señor Marcos Rey, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bueno, antes de nada, voy a anunciar o voto favorable do Partido Socialista a esta moción, porque creemos que é necesario mellorar tamén o barrio da Parda, en este caso, pois, as súas estradas, non? Pero, sin embargo, o barrio da Parda é un barrio que máis está crecendo nos últimos anos aquí na cidade de Pontevedra, a expansión, digamos, natural da cidade, e, bueno, foronse creando distintas como pode ser a Galiña Azul ou a cidade, a Xustiza, non? Ou a cidade da Xustiza, a Escola Infantil da Parda, e demais centros, o Centro de Atención Continuada da Parda e demais, non? Pero permítame sinalar uns puntos críticos que a moción que creo que parece obviar, creo que un pouco de maneira intencionada, non? Temos o Centro da Saúde da Parda, que é a cruda realidade da saúde pública que temos aquí en Galicia. No Centro da Saúde da Parda, como vostedes saben, hai falta de médicos, o que produce é que os usuarios que vayan ao Centro da Saúde da Parda teñan largas colas de espera para poder ser atendidos neste centro de punto de atención continuada, non? E incluso hai a veces no que non hai médicos nese centro sanitario. Temos a Escola Infantil da Parda, que teñen un problema de aparcamento para os seus traballadores, que levan reclamando da Xunta de Galicia que lle permitan usar o centro o aparcamento que hai na Escola Municipal de Música Manuel Quiroga, que existe ao lado, que normalmente suele ter poucos vehículos, e a resposta da Xunta de Galicia a estes planteamentos dos traballadores da Galiña Azul da Parda pois é nulo, non? E logo temos o que conocemos últimamente, que é o proxecto de interés autonómico o que é o PIA, que na última noticia deste mes de xuño, pois que a Xunta, por exemplo, teve que renunciar o que é o crecemento hacia a área do Nudo do Pino e expandela hacia a Ronda Leste, que se creou fai pouco, no 2019. E o Goberno Municipal pediulle á Xunta que definan os plans viarios interiores que deberá ter esta futura urbanización, especialmente a mobilidade entre a Avenida das Chans e Pintor Raxeiro, que é o que vostede está solicitando tamén nesta moción, non? Entón, creemos que sí é necesario tal, pero creemos que tamén tense que aplicar o conto e pedirlle para a mellora da calidade da vida dos veciños e veciñas da Parda, poñerlle deberes á Xunta de Galicia para que melloren eses servizos que ten tamén no barrio da Parda. Por ahora, nada máis e moitas grazas. Señor Rey, señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Eu non sei con que intención se presentou esta moción, pero no momento procesal é moi oportuna, verdad? Onde que despois resulta que a mellora da Rúa Camposanto iba no orzamento a votar en contra. Vale. A ver como facemos, sen cartos para mellorala, pero bueno. Pero, efectivamente, que dicir, a Rúa Pedro do Lagarto, que antes chegaba hasta Xaquín Costa, pero despois se cambiou parte por Pintor Laxeiro, pois ten ese tramo que é moi estreito e que é complicado. Intentamos xa, cando se fixo a Rolda Leste, que digamos, que se incorporara, verdad, para poder desanchala, poñer ver as rúas ou o que fora, bueno, incluso estaba negociado co presidente da Diputación daquela, o señor Louzán, e hubo un funcionario, director, o señor que se chamaba Agustín Hernández, que depois foi conocido por ser conselleiro e alcalde de Santiago, que se opuxo, posiblemente por razón, pero que se opuxo porque ali hai uns muros tradicionais que son difíciles de derrubar, que hai problemas de patrimonio, etc. Ben, fixose a Rolda Leste, hoxe Rúa das Chans, e, pois, en estes momentos, como xa se citou, estamos negociando coa Xunta que se vai a facer un urbanizable, un PEI para poñer a vivenda protexida, pois se vai a reordenar todo eso que incluya o vial. E, precisamente, unha vez máis, os técnicos da Xunta son reticentes a poñelo. Bueno, pois o que estamos propoñendo é ou ben que meta ese vial
Porque vía urbanística estamos falando de 20 anos para resolvelo, o sea, non ten solución. Non ten solución razonable, pero ao facer un novo, un proxecto da Xunta, sí se pode facer. Entón, o que estamos propoñendo, está negociando o Viña e os técnicos municipais cos da Xunta, é que ou ben meta ese viel, e, polo tanto, se amplíe, se resolva, se é que ou, se non, poña un alternativo no que poida desviar o tráfico e que resolva a permeabilidade entre a Rúa das Chans e ese novo desenvolvimento, porque iso vai cambiar total e absolutamente. Entón, en ese sentido, vamos votar a favor e vamos ir con este acordo á Xunta, que é quen pode facelo, para que o faga. E agardemos que sí, porque as relacións están sendo moi boas, a colaboración é moi boa e, polo tanto, pois vamos a facelo. Os cachos que están sin expropiar na rúa do Campo Santo, pois tamén van a estar incorporados a este proxecto, co cual, nun horizonte non excesivamente dilatado, o sea, esperemos que nos 3 anos, pois todo iso poida estar resolto, a pesar do seu voto en contra de mellorar a rúa do Campo Santo. E como me sobra tempo, antes non quixen intervir por alusións, e vou intervir. Agradezo que eso que teño moitos anos, sí, afortunadamente, porque cheguei a eles. E creo que hasta cheguei medianamente ben. Exactamente, moi ben. Mire, nós temos votado a favor de modificacións da Diputación, temos votado en contra. Na última, ustedes lle pegan unha reducción ao que aportan ao Concello de Pontevedra e Multisport de medio millón último a 100.000. Vale? E segundo, que a Diputación anda repartindo por aí subvencións para todas as cousas que son competencia municipal, parte delas, xa o señor Louzán o eliminara e nós non estamos de acordo. O sea que xusto as razóns que dá as que usamos para votar en contra. E xa o que é delirante, entere, señor Domínguez, é que nós collemos a Diputación no ano 15 con 43 millóns de débeda viva e deixámoslo con 20. Deixámoslo con 20. Non, agora son 20 ou 21, pero bueno, dá igual. Deixámoslo con bastante menos do que colleron. Bueno, e hai que escoitar e dicir, mire, resulta que reducimos a mitade, igual, reducimos e resulta que somos os malos que deixamos. En todo caso, os malos serían ustedes que ya deixaron. E se non queren, trincados os remanentes, é problema seu que o fagan. Eu comprendo, porque estuve na situación, señor Domínguez, que estar no goberno nunha institución e na oposición noutra é complicado. Está elevando mal, está elevando moi mal, non lle acaba de coller o punto, el chega a extremos desto, propostas constructivas, por voto en contra, despois aquí fago, despois desfago, avala que a Pontevedra lle apodara 1 millón a Diputación do que recibía antes, etc. Eu comprendo que é un papel complicado, pero non está levando nada ben, nin se está impoñendo e centrando o que tiña que facer. Como de Camposanto, que merecen unha solución. E nada máis, moitas gracias. Perdón. No, era ao final, era esta. Hai outra máis. Hai unha voltiña. Señor... Señor Puente Rivera, ten a palabra. No, tampouco. Señor Rey. Señor Rey Pazos, ten a palabra. Ahora sí, señor alcalde. Nada, simplemente, señor Rey, vostede vive ali no barrio da Parda, verdad? Vive por ali, polo barrio da Parda, vostede. Vale, pois quero que lle explique aos seus veciños por que votaron en contra dunha modificación de acondicionamento de espacios urbanos de case 1 millón de euros, por que votou en contra da mellora da accesibilidade urbana de máis de 4 millóns de euros, por que votou en contra do alumeado público de case 300.000 euros e por que votou en contra do mantenimento e mellora de parques infantiles urbanos e rurais. Consellos dou que para mí non teño. Moitas grazas. Entón, agora, señor Mosquera, tocolle outra vez. No, bendito. Aí vai. Ahora sí.
Sí, só un matiz que se me pasou antes, que dicer, ese vial era da Diputación, era EP 0003, vale? Que seguía despois desde de Emiliano, seguía para arriba. E a Diputación intentou melloralo, e douse conta que era imposible. Entón, nun convenio en que aceptábamos, en que o Concello recibía, pois pasouno ao Concello porque topouse que ten instrumentos moito máis potentes para mellorar a Diputación que o Concello, pois tal. Constame que o intentou no seu momento. Intentouno, pero non é tal. Por qué? Porque hai muros que son tradicionais, que non podes derrubar, que non hai maneira de ampliála. Hai toda esa serie de problemas. Bueno, pasoulle o Concello, o Concello puxo uns redutores, e é verdad que hai ese problema, porque, sobre todo, construir a Rolda Leste, construir a Rúa das Chans, a conexión, pois, é moi deficiente, claramente deficiente, intentouse, además. Bueno, pois vamos a ver agora con esta oportunidade que xorde co PEI da Xunta, que escolleu esa zona para facelo, pois, poder resolvelo e demais. Intentámolo moitas veces, xa se intentou antes de estar nós, xa se intentou, sei que isto é un problema histórico, xa intentámoslo despois nós, cando se fixo a Rolda Leste, e agora vamos a ver se desta vai a vencida. Eu agardo que sí, que a boa disposición que hai, que a magnitude do proxecto que se vai a executar aí, creo que vai a ir. Xa digo, se non é porque hai condicionantes de patrimonio de outro tipo, se non é por esa mesma traza, pois podes desviar os coches a outro vial que se abra novo, se cadra a sociedade podenil, eso habrá que decidirlo, pero eu creo que sí vai haber solución. Votación, votos en contra da proposta ningún, abstención ninguna, votos a favor, apróbase por unanimidade da Corporación. Punto número 9, proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE para a adhesión do Concello de Pontevedra ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia a través da Consellería de Medio Rural, a Federación Galega de Municipios e Provincias e a Empresa Pública de Servicios Agrarios, SEAGA, en materia de prevención e defensa contra incendios forestais. Isto ten... Señor secretario, ten a palabra para ler o dictamen da Comisión. A Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente do 17 deste mes ditaminou favorablemente ao presente asunto cos votos a favor dos grupos do BNG e do PSDG-PSOE e a abstención do PP. Ten a palabra. Bos días de novo, señor alcalde. Traemos hoxe aquí esta moción para unirnos a este convenio entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios, a FEGAN e SEAGA, porque, bueno, estamos preocupados polo tema dos incendios, como todos os anos, que asolan non só a Galicia, senón a cidade de Pontevedra, non? Como todo o mundo sabe, Pontevedra é unha cidade que está incluída na zona de alto índice de risco de incendios, sobre todo na época de verán. E, bueno, temos na mente os lumes que azotaron esta cidade no ano 2006, que despois nacería pois, o que é o Plan Monte Vivo para poder recuperar eses montes devastados polos lumes. E tamén o 2012 e o 2017, que incluso chegou a entrar na propia cidade de Vigo. Non? Ese incendio que chegou á propia cidade de Vigo foi o que dou lugar a este convenio, que foi no ano 2019, en no que prácticamente están incluídos 288 concellos dos 313. Non? E Pontevedra, ahora mesmo, non está dentro dese convenio. Non? Existe unha lei de prevención e defensa contra os incendios forestais de Galicia, que é a Lei 3/2007, que establece a obrigación de xestionar biomasa nas franxas de seguridade. E as franxas de seguridade, digamos, que se dividen en tres redes, non? Rede primaria, rede secundaria e rede terciaria. A primaria e a terciaria son competencia da Xunta de Galicia e as redes secundarias pois son competencia dos concellos. Así un pouco, para poñernos en situación, esas franxas secundarias son franxas de 50 metros de ancho que protexen os núcleos de poboación, infraestructuras, equipamentos, polígonos, edificacións, e que basicamente nesas franxas non pode haber arborado como pode ser o piñeiro, como pode ser o eucalipto, como pode ser a acacia ou a mimosa. Ten que estar a masa forestal, ten que estar en torno a uns 20 centímetros de altura, limpos de maleza.
e si pode haber outras especies que son protectoras do lume, como pode ser a frondosa, carballos, robles americanos e demais. As obligacións de manter limpias estas franxas secundarias de protección son, normalmente recaen sempre nas persoas propietarias dos terreos, pero o certo é que moitas veces estes terreos non se limpian por diversas circunstancias, entón as competencias para incoar, instruir ou resolver os procedimentos sancionadores por infracción derivadas do incumplimento recae no Concello. E por iso creemos que é importante unirnos a este convenio porque ten varias ventaxas que permite ao Concello, por exemplo, incorporarse un sistema público de xestión de biomasa articulado a través de SEAGA, posibilita a execución subsidiaria dos traballos de xestión de biomasa nas franxas secundarias a través de SEAGA tamén, o que é crucial ante o incumplimento de limpeza dos propietarios, ofrece unha colaboración técnica e económica por parte da Administración autónoma, prevé a colaboración nos procedimentos de notificación e publicación aos propietarios que incumplen, establece un sistema tasado para que o particular, en caso de execución subsidiaria, quede 420 euros a hectárea, o que estamos falando de pouco máis de 4 céntimos ao metro cuadrado, que pode facilitar o cumprimento voluntario ou facer máis asumible a posterior liquidación dos propietarios. Tamén reduce o risco de incendios forestais en estas zonas de interfase urbano-forestal, porque incrementa a seguridade das persoas e protexe o patrimonio e infraestructuras do municipio. Tamén reforza a cooperación e coordinación entre as administracións públicas, optimizando os recursos e esforzos en materia de prevención, neste caso, de incendios forestais. E ata parte tamén pon unha plataforma informática que é XES Bio2, tanto vía web como app, nas que se pode ter a información desas franxas secundarias de protección de incendios, coas súas actuacións, as súas inspeccións, en definitiva, ter ao día a información real desas franxas. Aínda que a adhesión implica que o Concello asuma determinadas obrigacións, como é a identificación dos terreos dos afectados e o inicio dos procedementos de execución subsidiaria, os beneficios para o apoio técnico, económico e operativo para levar a cabo estas tarefas xustifican sobradamente a formalización desta adhesión. Sorprendeu-nos un pouquiño o voto que se estuvera o Partido Popular na comisión, esperemos que ahora voten a favor e esta moción sea aprobada por unanimidade. Moitas grazas, señor Rei. Señor Oubiña Piai, ten a palabra. Hola, moi bo día a todos e máis a todas. Adianto xa o voto favorable como fixemos na comisión, mas sí que creo que é importante ter un pouco de contexto alrededor de todo isto que vamos a aprobar hoxe, como chegamos a este punto e como é necesario que os concellos e o resto de administracións tamén se impliquen na mellora do monte e do medio rural. Seguro que algún motivo me queda atrás, mas sí que quixen facer unha pequena selección de algúns. Por exemplo, a día de hoxe atopámonos cunha situación que todo o mundo coñece, o abandono do monte e tamén dos traballos no rural. Diversos motivos fixeron que isto aconteza, que a día de hoxe non se traballa o monte como se facía hai uns anos. Actualmente tamén hai que ter en conta que o rural de Pontevedra é inexistente. A día de hoxe o que temos é un ámbito residencial nas parroquias, efectivamente, mais o rural, na maior parte da poboación do Concello de Pontevedra non se segue a traballar como se facía ata hai uns cantos anos. O abandono das terras tamén é outro dos motivos. As novas xeracións a día de hoxe maioritariamente non coñecen onde están as súas terras e outros moitos que están interesados en coñecela, en algúns casos non poden nin siquiera chegar a onde están estas terras para poder visualizalas, non coincide o catastro en moitos casos, e ademais tamén nos atopamos a xente que nos comenta que quere poñer en marcha procesos para revitalizar as parroquias, tanto en Pontevedra como en outros concellos, son as complicacións constantes que se atopan para poñer en práctica iniciativas no propio rural. Hagas unha eucaliptización, aí se queres plantar eucaliptos para que chos compre Ence, para adiante con todo. E por outra banda tamén nos atopamos coa anulación das comunidades de montes, que son os que máis coñecen
o rural hoxe por hoxe as parroquias e máis os montes. E desde o Concello de Pontevedra sempre colaboramos con elas e queremos seguir a facelo e queremos que escoitar as súas voces é fundamental. Eu creo que con isto estamos diante dun problema de país, non é un problema de Pontevedra, da Lama, de Ponte Caldelas ou de Avión. É un problema de país e para iso e máis, eu creo que é un dos problemas deste século, non? Os grandes incendios e os megalumes que xa os estamos vendo e xa creo que van a continuar nos vindeiros anos, por desgraza, non? Eu creo que é necesario políticas valentes, creemos que é necesario políticas que aposten polo medio rural, que aposten polo monte e o que é, dende logo, fundamental, tanto aquí como en calquer outro concello, é prevención, organización e planificación. Non pode ser que estemos a salto de mata como estamos en algúns casos porque a Xunta non exerce as súas competencias. Hoxe por hoxe, 2/3 do país son monte. 2/3. Dende logo, non podemos obviar que isto acontece. Non imos o gallafos así, pero non imos a solucionalo con un convenio con 4 patacos que nos van a dar cando nos están transferindo bestialmente as competencias e non temos recursos suficientes desde os concellos, xa non falo do Concello de Pontevedra, pero outros concellos, para poder asumilo, non? Ferramentas que en algúns casos nin os propios técnicos e técnicas acreditan que funcione. Como digo, é preciso unha política de país que poña en valor, en funcionamento o monte. Nós sempre nos caracterizamos, e eu personalmente son un defensor deste convenio. Creo que é positivo, creo que podemos avanzar con el, mas penso que non podemos parar aí. Dende logo, desde o Concello de Pontevedra non somos parvos, non nos imos deixar enganar e imos apular porque isto varíe. Actualmente estamos traballando con ferramentas vinculadas ao ámbito do urbanismo, estamos sancionando e estamos instando tamén as persoas para que limpen, unha colaboración constante entre a área de urbanismo, protección cidadá e demais, pero, dende logo, non é sostible e non podemos traballar con parches, porque os montes, todas e todos sabemos como están. Non hai máis que sair a pasear para poder ver, e asinar un convenio non vai ser a solución. Estamos xogando con lume e nunca mellor dito. Poñas a Xunta ao carro, cumpra as súas competencias, ordene o monte, ordene o rural, poña en marcha axudas para proxectos que transforman verdadeiramente o rural e deixemos de agasallar o terreo a multinacionais que o único que queren é facernos unha colonia do que eles consideran para explotar os nosos montes, os nosos recursos e leválos fora. Porque como sigamos así, o día de mañá vai vir o lume e todos imos botar as mans á cabeza, pero non o esquezamos. A onde hai que mirar é a que non hai aposta polo país, a que non hai crenza neste país e a que é necesario poñela en marcha. Dito isto, perdón que xa me pasei do tempo, como defendimos na comisión, imos votar a favor desta proposta. Grazas. Grazas, señor Oubiña. Algúnha intervención? Se lle das o botonciño, señor Martínez Silva, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, bons días. Antes de nada, pues vamos a votar a favor desta moción. Creo que os datos que acaba de decir o señor Marco Rei, pois sí, son os que hai, os que temos e realmente cos que convivimos. Con respecto ao que acaba de decir aquí o señor Oubiña, a intervención que acaba de facer, eu creo que é un pouco máis complexo do que acaba de decir. Está moi ben os datos que aporta, acaba de decir todas multinacionais e todo isto que viera a falar, pero que detrás hai un trasfondo social. E eu digo tamén por coñecemento de causa. Aquí non temos tanta dúbida o que é ao redor de Pontevedra, pero se nos vamos máis hacia o exterior, incluso parroquias que limitan máis con outros concellos, temos un problema que é de remuda nacional. Nadie se quere facer cargo. Entón, por onde empezamos? Por os plans ou por facer unha campaña de que a xente nova incorpórese ás comunidades de montes e todo eso? Eso é moito máis complexo de vir aquí, decilo, soltalo, Finsa, Ence, por decir nombres e tal. Algo de razón ten, sí, señor, ten razón. Eu comparto unha parte, pero non comparto todo eso que está dicindo. Porque realmente atopámonos, eu digo, señor Rei está tamén metido na comunidade de montes, e non temos remuda. E podo dicir que a media, porque sacamos un dato, non fai moito tempo, unha media que se fixo, a media dos comuneros
dos comuneiros anda en 78 anos. Entón, algo temos que facer. Entón, habrá que impulsar medidas como se trae aquí, como a aportación de aportar para o tema de franxas de seguridade, no cal medio rural aporta casi 8 millóns de euros e incluso hai, con cooperación local, outros 4 millóns e medio de euros, que mellor son escasos, pois quizás sean escasos, pero bueno, temos que tamén ir unidos na man entre varias administracións, como é o caso que tuvo coa FEGAN, no que hai o que dixo don Marco Rei, 288 concellos adheridos, casi o 92% dos concellos de Galicia. Entón, eso por unha parte, pero outra, insisto, temos que facer unha campaña, ou cambiar esa mentalidade. Do monte é de todos. Non é a tempo parcial, ni cando ven só os lumes, ou cando se chega o verano, ou cando hai unha corta de madeira no que se hai que beneficiar por X motivos. Eu creo que aí sí que temos que facer un pouco máis de fincapé nestas medidas. Creo, desde o meu punto de vista, tamén como persona afectada. Entón, nada, para resumir, insisto, o voto favorable do Grupo Municipal do Partido Popular é tender a man a seguir colaborando, que isto é unha cousa de todos, a prevención de lumes é bastante importante, máis na nosa terra como Galicia, na que temos bastantes episodios bastante negros. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Martínez. Señor Rei Pazos, ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Señor Oubiña, de verdade que me sorprende as palabras que acaba de decir que o monte está abandonado, sendo vostede no seu momento conselleiro de Montes, sabendo como se están traballando desde as comunidades de Montes para manter limpos os montes, sobre todo as zonas... Bueno, conselleiro, perdón. Sorpréndeme, porque a labor que fan as comunidades de Montes é que moitas veces é super desagradecida. Sin embargo, estánse facendo o monte en Pontevedra é periurbano, prácticamente todo. Estánse facendo moitísimas probas a nivel local, a nivel nacional, probas deportivas nos nosos montes co esforzo dos comuneiros e das comunidades de montes. É verdade que a veces o Concello, neste caso, hai un convenio pendente de firma de finalización de convenio por parte para montar o que son os plans de ordenación que axudou económicamente aí o Concello de Pontevedra para poder planificar os montes e telos limpos. Tamén é verdade que a Xunta de Galicia axuda con tratamentos silvícolas e tratamentos de prevención de incendio. Por certo, que nos últimos anos bastante escasos recursos que pon a Xunta de Galicia para poder axudar as comunidades de montes. Todo hai que decirlo efectivamente. Pero o monte en Pontevedra é un monte social. Hai moitísima xente paseando todos, non digo só en verán, todos os días do ano. Xente andando, xente en bicicleta, xente que vai correndo. É un monte, estamos dando unha labor social espectacular á cidade. E iso nunca se valorou por parte do Concello de Pontevedra e nunca se valorou por parte da Xunta de Galicia. O que estamos plantando aquí é que hai máis de 1000 expedientes abertos do ano 2020 nas franxas que están pegadas ás vivendas e que só se resolveron 432 expedientes. Hai casi 100 persoas que denunciaron a falta de limpeza no ano 2020 e siguen esperando que o Concello de Pontevedra lle dea unha resposta para poder limpar esos espacios, esas franxas de seguridade. Entón, o que pedimos, xa que o Concello de Pontevedra non ten a capacidade de poder resolver esos expedientes, ordinos este convenio que se está funcionando moi ben no resto de Galiza. Cando isto funciona, pois as cousas funcionan. Simplemente me sorprende, non? Por iso que comentaba antes que estaba instando o Concello instaba a limpar, vale? Insta a limpiar, pero tamén hai que poñer as ferramentas para que os veciños que non cumplan con estas obligacións estes veciños non cumplen con estas obligacións porque sea o Concello de maneira subsidiaria a través deste Concello que limpia esas parcelas. O que non pode estar é un veciño aguantando 5 anos a que se limpia unha parcela que está ao lado da súa vivenda. E non precisamente monte, porque moitas veces son terreos particulares, que polo que sexa, que estea mal en catastro, que sea un tema de herencias, que sea un tema de disputas, non se limpia porque se limpia, ou simplemente porque se leva mal co veciño e quere fastidialo. Iso que non se pode permitir. E por iso queremos que nos unamos a este convenio. Moitas grazas. Moitas grazas, señor alcalde. Eu, desde logo, que me debían explicar fatal. Sinto se así o fixen. Eu tiña aquí escrito
Mas ven todo o contrario do que estaban dicindo vostedes agora mesmo. Eu falei de que desde a Xunta se está promovendo unha anulación completa das comunidades de montes. Comunidades de montes coas que colaboramos desde o Concello de Pontevedra, creo que desde que chegamos ao goberno no ano 99, que puxemos en marcha na súa propia comunidade de montes o Parque Forestal do Pontillón, puxemos en marcha o Parque Forestal da Fracha, da Tomba, fixeronse convenios para facer plantacións de especies autóctonas nos montes, o Plan Montevivo. Logo, desde o Concello de Pontevedra podemos achacar moitas cousas, mas colaboración ou respeto polas comunidades de montes, aí sí que, dende logo, que non yo paso, Aí non yo paso a ningún dos dous. Desde este Concello, total respeto e máis, insisto, son as comunidades de montes as que máis coñecen o monte e a quen máis hai que escoitar. Efectivamente, o señor Martín falaba de que é preciso un relevo xeracional. Miña madriña, tiramos as cousas. Estou totalmente de acordo, mas non só nas comunidades de montes, sino en moitos outros aspectos da vida social e comunitaria en todos os ámbitos. É preciso unha renovación xeracional e é preciso tamén que se poña, porque eu creo que isto non é un problema, insisto, do Concello de Pontevedra, nin do Concello de Pontecaldelas ou calquera outro que teñamos ao lado. É un problema de país e require de medidas xerais do país desde arriba que poñan a funcionar con diversas iniciativas, non? Porque eu coñezo casos de xente que tratou de poñer en marcha iniciativas no rural e están constantemente vendo problemas, pois porque non poden atopar os terreos necesarios ou porque aqueles terreos están con determinadas circunstancias que non se lle permite ou non teñen axudas directamente para poder facelo. E, mentras tanto, estamos pulando porque se instale, insisto, unha macrofábrica de celulosa no corazón deste país. E iso sí que é verdadeiramente grave, porque como se chegue a instalar, nin comunidade de montes de non sei onde, nin de asociación de veciños de non sei canto. Vai ser un drama total. Entón, pola nosa parte, insisto, se me expliquei mal, colaboración total coas comunidades de montes, apoio e respeto absoluto, e vamos votar a favor, porque, como vostede decía, deberíamos ir máis rápido, pero vamos todo o rápido que podemos. A día de hoxe, na sacrosanta Constitución que vostedes aprobaron e votaron a favor, impide o acceso á propiedade privada. Entón, vale, pois moi ben, entón como facemos para entrar a limpar? Claro, efectivamente, como limpamos as parcelas se non temos acceso á propiedade privada? Es que si entráis... Vale, pois entón articulemos normas que eviten que cheguemos a ese extremo a partir do cal as propiedades se abandonan. Evitemos chegar aí. Pois, dende logo, nada máis, moitas grazas. No, esto sería Cuba. Pero é que entón como limpas? Como? No, é que de verdade... A ver, están os traballos subsidiarios. Notifícaselle con este convenio. Acabou Sí, el convenio, pero simplemente... Vamos a votar. Después quedáis a tomar café. Nada, simplemente nada. Insistir en entender a man por parte tamén da Consellería de Medio Rural, e sobre todo, pois sí que temos que falamos moitas veces, señor Marcos Rei e eu acudimos bastante ao que son temas de mancomunidade e todo eso, que sí que ten que haber propostas tamén. É unha parte fundamental que haya, que se planteen propostas para mellorar, sobre todo para alcanzar acordos e o que vostede di, para que o monte non quede abandonado. Eso sí, eso estamos totalmente de acordo, pero bueno, tamén o tema da propiedade privada, eso que vostede tal, é un tema que vamos deixar un pouco de lado, porque é un pouco bastante áspero, créeme, creo que é bastante áspero, e os que vivimos de cerca eso, que o que dicía o señor Rei, cando tes unha parcela dunha persona privada ao lado dunha comunidade de montes, e que tardas, notifícase ou pasan de todo, sea por ben temas de herencia ou polo que sexa, e non se dá avanzado. Entón, aí sí que o mellor temos que buscar a forma de articular outra maneira. E creo que aí temos que ir todos os tres administracións, en este caso, que hai en Galicia, ou as que sexan todas posibles. Simplemente nada. Sí, para rematar, señor alcalde, simplemente
explicar un poquinho o funcionamento de como entra nunha propiedade privada unha vez que esta persoa non cumple, notifícase por as vías que hai tradicionais, notificación e demais, cando xa vais a executar a limpeza subsidiaria, se pon un cartel avisando e no momento antes de iniciar os traballos de limpeza, pois se levanta un acta, po mesmo, o sea que pode estar tranquilo por ese tema. Votación. Votos en contra da proposta do Partido Socialista, ningún. Abstencións, ninguna. Votos a favor, 25. Apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto número 10, ratificación da súa inclusión por urxencia. Señores portavoces, hai que darlle a cabeza. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a creación de novas instalacións deportivas municipais. Hai ditame? Hai ditame. Señor secretario, ten a palabra. Terminouse logo da convocatoria na Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural do 19 deste mes, cos votos a favor dos grupos do Partido Popular e do PSDG-PSOE e as abstencións dos señores membros e señoras membros do BNG. Moitas grazas. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas. Como todos os que estamos aquí sabemos, Pontevedra ten, dende fai moitos anos, un déficit moi importante nas súas instalacións deportivas municipais. Unhas instalacións que son escasas, non dan abasto con toda a práctica deportiva que hai neste concello e que, ademais, están mal conservadas. As consecuencias son múltiples. A suspensión de adestramentos por parte de moitos clubs deportivos, a suspensión incluso de partidos de competicións oficiais, problemas incluso de seguridade para a integridade física dos nosos deportistas e tamén problemas, como dicía, para o desenvolvemento de competicións oficiais que, de feito, hai clubs desta cidade que teñen que desenvolver en outros concellos. En definitiva, todo isto se resume en que os clubs non poden crecer, os clubs están limitados pola inoperancia dun goberno local que demostrou estes últimos anos que non ten no deporte base a súa prioridade. E nós que propoñemos? Pois nos últimos 6 anos, dende este grupo municipal, foron moitas as propostas que fixemos. Un plan director de instalacións deportivas municipais, unha nova ordenanza de regulamento destas instalacións deportivas, plans de mantemento para as propias instalacións deportivas, un reforzo do servizo de deportes, etc. E que fixeron vostedes, tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego, que ora ten neste mandato as competencias en deportes, pero tuvo o Partido Socialista ata o mandato anterior? Pois absolutamente nada. Bueno, non nada. Nos últimos semanas anunciouse a bombo e platillo un novo pabillón, 6,2 millóns de euros, para unha única disciplina deportiva. Creo, sen dúbida, que é unha falta de respeto para o resto de clubes e para o resto de disciplinas deportivas que están nunha situación, en moitos casos, que é límite. Esquecéndose, iso sí, anunciando un pabellón en Monteporreiro, pero esquecéndose duns dos grandes hits electorais do Bloque Nacionalista Galego e do señor Lores, que é o pabellón da Parda. Polo tanto, con esta moción, o que tratamos de conseguir é, primeiro, o compromiso do goberno local para o impulso e a execución do pabellón da Parda que leva tantos anos sendo prometido e, en segundo lugar, un plan de usos para o novo pabellón de Monteporreiro para que o faga compatible co resto de disciplinas deportivas, que o faga compatible coas disciplinas deportivas que decidan os técnicos municipais. Non queremos utilizar, nunca o quixemos e nunca o vamos a querer, criterios políticos para o establecemento dese plan de usos, pero sí creemos que é importante, tal e como está a situación, que ese pabellón sea absolutamente compatible co resto de disciplinas deportivas. Agradecemos o voto favorable do Partido Socialista na comisión pertinente e agardamos que a abstención que anunciou a Concelleira de Deportes nesa mesma comisión pois se converta ahora tamén nun voto favorable, porque creemos que esta é unha moción que é favorable para todos e para todas os pontevedreses, para todas as disciplinas deportivas e que intenta facer unhas instalacións deportivas mellores para os clubes deportivos e máis accesibles para todos e para todas. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, alcalde. Bo día a todas e a todos. Como xa anticipamos na comisión, o noso voto vai a ser favorable. Porque no fondo da cuestión, no fondo da proposta, podemos estar de acordo. Non tanto así nas formas. Por iso, se mo permiten, voulles ler unha frase.
Desde nuestro grupo municipal defendemos que el deporte local debe ser una prioridad para las políticas municipales. Y sigue. Invertir en el futuro del deporte de base es invertir en el futuro de una Pontevedra que promueve unos hábitos de vida saludable. Bonitas palabras, todos estaremos de acordo. Pero, señoras e señores do PP, hai que ter moito morro, hai que ter moito papo, ser moi hipócrita ou ter moi pouco sentido do ridículo para vir con esta moción ao día de hoxe. Porque voulle ler outras palabras. Club de Tenis Pontevedra, Escola de Fútbol Portero 2000, Federación Española de Triatlón, Fundación Náutica Deportiva Rías do Sur, Club Balomán Cisne, Sociedade Deportiva Teucro, Club Pool Pontevedra, Federación Galega de Piragüismo, Sociedade Ximnástica de Pontevedra, Club Natación Galaico, Federación Española de Karate, Pontevedra Club de Fútbol. Saben vostedes o que son estos nomes, non? Son entidades deportivas do noso concello ou que traballan no noso concello. Entidades as que vostedes hoxe lle din outra vez que non. Outra vez. Son 2,2 millóns de euros de inversión no deporte local aos que vostedes lle acaban de votar que non, no punto 3 deste pleno. Porque vostedes non son os do non, son os de todo parado. Porque, como diría un tal M. Rajoy, cuanto peor para todos, mejor. Así que, menos palabrería e máis apoiar con accións ao deporte local. Que, por certo, señor Domínguez, na súa bipolaridade, igual, se consigue falar co vicepresidente da Diputación, igual consiguen cousas para Pontevedra. Eso sí, como dicía, o fondo da cuestión sí que están no certo. Non nos podemos levar a engano, señora Gulías, señor alcalde. Temos un problema de falta de instalacións deportivas. Temos que afrontalo con seriedade. Por eso, dende este grupo, tampouco entendemos que se rehabilite unha instalación deportiva e se adique a un só deporte. Xa que, si ben non lle quito o merecemento ao tenis de mesa de Pontevedra, non lle quito, deberían considerar que outros clubes de máxima categoría, como o Club Badminton Pontevedra, que tamén está en División de Honra, serían merecedores destas instalacións. Deportes totalmente compatibles un con o outro. Por eso, dende o Grupo Municipal Socialista, reiteramos o rogo feito na comisión para que o deseño desta instalación seña válido, cando menos para outros deportes de similares características. Eso sí, con criterios técnicos, como si decía o señor Juncal. Para elo, conten coa nosa colaboración, facendo unha posición constructiva e non a que pretende a parálisis total do Partido Popular. Máis nada, e moitas gracias. Moi bo día a todas, moitas grazas, señor alcalde. Mire, señor Juncal, imos facer o máis difícil todavía. Imos a votarlle a favor a pesar da súa moción. E mira que na exposición mo puxo vostede francamente difícil. Por exemplo, vostede di na súa moción: a estrategia do goberno local centrouse en facer un pabillón de tenis de mesa en Monteporreiro. E iso, señor Juncal, sinxelamente non é certo. E non é certo por dous motivos. Esquece vostede, supoño que non intencionadamente, porque eu a vostede sí que lle recoñezo esa paixón polo deporte local e esa defensa a ultranza do deporte de base, a construción do campo de fútbol, espero e agardo tamén de rugby, en Salcedo. Esquece tamén a perspectiva de facer unha nave de piragüismo, que xa lle anuncio o spoiler, vai ser só de piragüismo e salvamento acuático en todo caso. Pero esquece vostede, e a isto sí que non pode ser intencionadamente, porque vostede levantou a man, non sei se vin a esquerda ou a dereita, supoño que a dereita, que tende vostede pa esa, votou vostede en contra da aportación municipal para que os clubes da nosa cidade podan adestrar nunha piscina olímpica. Votou en contra da reorganización do complexo Manolo Barreiro. Votou en contra vostede das melloras en Pasarón, entre outras cousas. Os adalides do deporte local e de base votan en contra do investimento municipal no deporte. Mátame camión, a 30 por hora. E a segunda razón polo que
lle digo que vostede non di a verdade é porque nós non queremos facer un pabillón de mesa en Monteporreiro. Nós, o que queríamos e o que pretendemos era facer un centro de tecnificación deportiva, que é unha cousa bastante diferente. Un investimento de 6,4 millóns de euros nun equipamento deportivo, nunha gran zona verde de 5.000 metros cadrados con pistas multideporte ao aire libre. Para facer iso, que calquera cidade, calquera barrio desta cidade estaría encantado, necesitábamos o apoio da Xunta de Galiza. E, ante ese anuncio a bombo e platillo do seu conselleiro Diego Calvo, que quería facer un centro de alto rendemento, que até onde eu sei as competencias son do Estado, a ver se se van volver vostedes independentistas reclamando competencias, nós mandamoslle unha carta. Oigan, señores e señoras da Xunta, nós tamén temos investimentos en equipacións e equipamentos deportivos. Por que non nos sentamos, organizamos todos e facemos que o deporte local pois teña máis recursos? E o señor conselleiro, nunha misiva, pois o que nos dixo, resumindo e con interpretación un pouquiño libre, non, grazas, desto non hai nada, só un anuncio nos medios de comunicación estilo chimpum do Partido Popular. E se isto é así, señor Juncal, imos facer o que facemos sempre, que, primeiro, ter unha instalación máis aos 11 pabillóns que ten este concello. Vamos a sumarlle unha máis. Vamos a facer que sexa posíbel que o tenis de mesa adestre en condicións. E unha vez que este feito, o que vamos a facer é un plan de usos para optimizar con outras disciplinas. Por iso insisto que eu non lle entendo ben esta moción. Non lle entendo a moción. Porque a única cuestión que eu lle vexo para presentala debe ser ganas de liala, señor Juncal. Porque vai a presentar unha moción vostede o pleno que ven para que lle quitemos horas o fútbol sala, disciplina única e exclusiva que adestra no pabillón de Marcón? Ou vai vostede presentar unha moción para que lle quitemos horas, non sei que criterios manexa vostede, o taekwondo e o esgrima que adestran únicamente estas disciplinas no pabillón da 11? Ou vai a presentar unha moción, señor Juncal, para que lle quitemos horas o baloncesto, única disciplina que adestra nos pabillóns da Xunqueira? Mira, señor Juncal, esta cidade vai a ter un novo pabillón en Monteporreiro e vai a ter un pabellón da Parda. Por iso estamos urbanizando, porque os pabellóns, para facelos primeiro hai que urbanizar a zona. E neso estamos. E vai a ter estes equipamentos, a pesar das súas mocións, a pesar do seu voto en contra dos investimentos para o deporte local. Porque, como lle di o seu xefe de filas nas roldas de prensa, Pontevedra é a cidade do deporte, incluso a pesar de vostedes. Señora Gulías. Señor Juncal Peñas, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Imos a ir por partes, porque aquí se dixeron moitas cousas. A meirande parte delas, entendo eu, que non se corresponden coa realidade. Señor Fariña, vou empezar con vostede, que eu, de verdad, esfórzame moitísimo en intentar non interpelalo cando presentamos as mocións. Vostedes xa asumiron o seu papel de sainete ou de seguidismo do goberno local, entón xa pasan directamente a defender directamente a señora Gulías, se parece moi ben, e ao goberno local. Caretas fora, xa pasaron 2 anos das eleccións, xa non hai nada e ninguén a quen enganar. Fíjese, vostede acúsame a min, que son entre vostede, eu e o BNG, entre os 3 grupos municipais, o único que leva defendendo 6 anos exactamente o mesmo. E yo vou dicir pleno tras pleno. Vostedes fan sempre os mesmos trilerismo político xunto co BNG. Por que votamos en contra das modificacións de crédito? O señor Domínguez o dixo moi claro, porque non vamos a consentir ningún tipo de trilerismo político, ningún tipo de chantaxe político, porque vostedes fan sempre o mesmo. Traemos aquí mocións a que vostedes, por certo, o señor Fernández, cando estaba nese grupo municipal e os seus compañeiros votaban en contra e tamén o Bloque Nacionalista vota en contra, despois as meten as modificacións de crédito e din de casi 300, como dicía o señor González Carballo, falan aquí de 3 ou 4, a que vostedes lles interesa para intentar poñer os veciños en contra do Partido Popular. E non imos caer nese chantaxe. Queren de verdade traer todas esas medidas e aprobar todas esas medidas? Por que non as traen por separado? Por que non deixan de facer packs graníticos, inamovibles, e traen todas esas mocións e todas esas propostas por separado? Porque entón se lles cae todo o argumentario político. E fan exactamente o mesmo. O fixeron hoxe. Os jardíns de UNED, que o repetiron 300 veces nas súas intervencións o señor Puentes e o señor González Carballo. Outubro de 2023.
rolda de prensa do señor González Carballo e creo que coa señora Villaverde que se iban a incorporar ao orzamento do ano 2023 4,1 millóns de euros para, entre outras cousas, abrir os jardíns da UNED. Pero hoxe temos que volver a comernos que temos que votar outra vez a favor dunha modificación de crédito para facer este tipo de cousas. Mire, xa non enganan a ninguén políticamente e non imos caer nesa chantaxe política nunca máis. E que yo quede claro, e vostedes levan de un Partido Socialista cando gobernaba esta cidade era responsable da Concejalía de Deportes maltratando sistemáticamente o deporte local desta cidade. Sistemáticamente. E a pandemia é unha boa proba diso. E se quere vostede, vaya por aí a preguntar. E agora, señora Gulías, fala aquí de que estamos en contra de que os clubs de Pontevedra adestren nunha piscina olímpica. Señora Gulías, tiveron un ano inteiro pechada a piscina olímpica en Pontevedra. De que estamos a falar? Un ano inteiro a piscina olímpica pechada. Sí, señora Gulías. Sí, señora Gulías. E, por certo, o mesmo trilerismo político que fan con estas modificacións de crédito o fixeron na rolda de prensa do pabillón de Monteporreiro coa Xunta de Galicia. Porque se vostedes foran leais institucionalmente, antes de anunciar a colaboración da Xunta de Galicia, que non existía ningún tipo de compromiso por parte nin do presidente da Xunta nin do conselleiro, houberan mandado esa carta previamente a esa rolda de prensa. Vostedes fan o de sempre. Ir ao restaurante, comer a comida, comer o postre e despois que pague a cuenta aos outros. Non conten co Partido Popular de Pontevedra para esos chantaxes. Máis nada e moitas gracias. Vale. Señor Juncal, eu si teño claro o meu papel, dende que estou aquí. De feito, vostede, no pleno anterior, bueno, non fai dous, cando trouxemos aquí unha moción sobre o Manolo Barreiro, o que hoxe vostedes votan en contra, aquel día nos copiábamos de vostedes, pero ahora vostedes votan en contra. Eu, desde que estou neste pleno, defendo e defenderei sempre os cidadáns de Pontevedra, os deportistas de Pontevedra, os clubes de Pontevedra. Vostedes non. Vostede nin sequera firma esta moción. O sea, que eleccións asustas. Vostedes, hoxe, votan en contra dos clubes de Pontevedra porque ese señor, o seu líder, dille que ten que facelo. Punto. Porque para o señor R. Domínguez, canto peor, mellor para todos. Por certo, señora Gulías, gustaríame saber que se vai facer cando teñamos unha nova instalación cos clubes que xa entrenan nesa instalación. Entre eles, clubes de skate, clubes de patinaxe. Que se vai facer con eles? Van seguir ali? Non van seguir ali? Cal é a idea? Nada máis, moitas gracias. Señor Juncal, non me fagas as réplicas airadas. Por Dios, que vostede somente se enfada en Twitter. Aquí xa temos outro tono. Mire, a vostede non lle gustou a réplica do señor Domínguez na modificación de crédito. A min tampouco, pero home, a vostede que lle ten que enmendar e nos ten que explicar ben por que era o voto negativo do Partido Popular. Non, se o entendimos, vostedes levantaron a man e votaron en contra das 300. E cando lle interpelaron e lle dixeron que el das 300 está mal, non souberon dicir ningunha. Vostede levantou a man e votou en contra dos investimentos para o deporte local. Non pasa nada, non pasa nada. Non pasa nada. Pero o que me fai máis graza é que vostede fala de cooperación e lealtade institucional. A mesmiña que tuvo a Diputación para restarlle fondos ao multiesport. A mesmiña. Porque cando o PP goberna na Diputación de Pontevedra, quítalle cartos á aportación que merecemos as pontevedresas e os pontevedreses. E cando o Concello de Pontevedra tenlle que enmendar a plana e trae a unha modificación de crédito o triatlón, vostede volven a votar en contra. Eso sí, nas fotos estamos todas e sempre. E iso é cooperación institucional e lealdade, verdade? É de esa da que fala vostede. E vostede, señor Juncal, sabe como a min perfectamente que si se abriu a piscina olímpica foi grazas ao compromiso deste goberno local, que puxo os recursos enriba da mesa. E vostede volve a votar en contra. E non sexa, por favor, lle lo pido, tan crítico co señor Domínguez.
Está intentando, dicía, compatibilizar o seu rol de vicepresidente con xefe da oposición. Non sexa tan crítico. Está mellorando moito, cada vez máis. Moitas grazas. Xa para pechar, señor Fariña, que papelón, de verdad, que papelón ten vostede pleno tras pleno, porque todos os concelleiros que ten a súa dereita, todos votaron sistemáticamente en contra de todas as mocións que ora vostede e o adalid da defensa do deporte local, ata que lle peguen o tirón de correa como lles pegan sempre ao Partido Socialista en Pontevedra. De verdade, señor Fariña, que papelón. Señora Gulías, a conclusión que eu saco de todo isto é que vostedes, porque foron vostedes, non fun eu, anunciaron un pabellón para unha única, exclusivamente para unha única disciplina deportiva, sí, señora Gulías, para unha única exclusiva disciplina deportiva, que era o tenis de mesa de Monteporreiro, o tenis de mesa, e despois se deron conta de que eso non tiña nin pés nin cabeza, porque hai clubs desta cidade. Por certo, señor Fariña, tomeino moi en serio ata que dixo dous nomes de dous clubs deportivos desta cidade e os dixo mal. Vostede, polo menos, apunte ben o nome dos clubs deportivos desta cidade, para falar de deporte. E temos clubs desta cidade, como o Club Badminton Rabachol, que ten que ir a xogar os seus partidos á Salceda de Caselas. A Salceda de Caselas, que eso tería que caerlle a cara de vergoña, políticamente falando, señora Gulías, de poder permitir este tipo de cousas. Vostedes se deron conta que eso non tiña ningún sentido, e tiveron que emendarse. Entón xa agora xa falan do plan de usos, de facelo compatible con outras disciplinas deportivas. En eso estamos absolutamente de acordo. A min, o que me alegra é que estemos de acordo no importante, que, primeiro, que, por suposto, o tenis de mesa de Monteporreiro ten que ter un lugar digno para poder desenvolver a súa actividade deportiva, e, segundo, que o novo pabillón de Monteporreiro ten que ser un pabillón compatible para o resto de disciplinas deportivas que levan moitos anos sendo, eu digo así de claro, maltratadas neste Concello. E terceiro, que por fin espero velo antes de que eu marche deste Concello, vamos ter, a ver se é verdad, un pabillón da Parda. Se non o fan vostedes, non se preocupe, a partir do ano 2027 estou absolutamente convencido que o señor Domínguez, cando sexa alcalde desta cidade, vai a levalo a cabo. Máis nada e moitísimas gracias. Junto a votación, voto ningún, abstención ninguna, votos a favor 25, apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 11. Ratificación da súa inclusión por urxencia. Señores portavoces, urxencia aprobada. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa a creación dunha comisión especial para estudio e mellora da convivencia cidadá en Pontevedra. Señor secretario, non hai ditamen. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Non vou afondar moito máis no debate, porque xa unha parte foi feita no pleno extraordinario que precedeu a este pleno ordinario. En todo caso, sí que algunhas cousas comentarei e sí que quería facer unha rectificación por indicación do secretario, unha rectificación de viva voz aquí no pleno con respecto ao punto 3 da moción na que se determina ou se propón a periodicidade das sesións desta comisión, periodicidade ordinaria que sería dunha xuntanza ao mes e que nos propoñíamos que se celebrase os mércores despois da Comisión de Réxime Interior, Participación Persoal, Xurídica e Xeral de Fondos Europeos. O secretario nos advertía estes días que, por disponibilidade de funcionarios e funcionarias para poder facer as labores de secretaría, igual había algunha dificultade, entón a proposta que facemos é o día da semana deixalo aberto e que, por tanto, o acordo diga literalmente ou no día da semana que a maioría da comisión acorde mantendo sempre a periodicidade ordinaria sinalada, máis ou menos. O día e hora, sí, perfecto. Vale, pois con isto, simplemente e de xeito moi resumido, o Partido Socialista o que propón é que, facéndonos eco dese problema de convivencia que dicía eu no pleno anterior, que nos entendemos que sí existe na cidade, que existen determinados puntos, pois con Augusto García Sánchez, Praza de Galicia, Praza da Constitución, Rúa Sarmiento, Rúa Santa Clara, Praza da Ferrería e Cobián Rofiñac e algúns outros puntos
que vimos como nos últimos tempos se teñen agravado desde o punto de vista do consumo de alcohol, do consumo de droga e tamén de certas pelexas de baixa intensidade, de agresións verbais a veciños e veciñas, de molestias e demais, en definitiva, de comportamentos incívicos na rúa, poder, como dicía, facernos eco diso, que o Pleno do Concello tome conciencia e, sobre todo, que, ademais de tomar conciencia, podamos traballar de xeito coordinado, de xeito leal e de xeito responsable entre as tres formacións políticas. E para iso, o que se propón é un instrumento que contempla o Regulamento Orgánico do Pleno, que é a creación dunha comisión especial deste Pleno. Unha comisión que eu creo que, dada a dimensión do problema, dado a sensibilidade, eu creo que mayoritaria que existe na cidadanía de Pontevedra, desa percepción de peor calidade de convivencia nas rúas de Pontevedra, pois merece a pena crear e, sobre todo, merece a pena abordar nesta comisión ese problema. O sentido da comisión é moi claro, é, primeiro, dotarnos dun instrumento estatutario, dun instrumento regulamentario deste Pleno que, por tanto, poda sistematizar e poda desenvolver os seus traballos de xeito reglado, que esta comisión, unha vez constituída, prolongue os seus traballos durante un período inicial de 6 meses, que entendemos que sería suficiente, pero que en todo caso podemos contemplar unha prórroga de 6 meses máis se a maioría da comisión así o estima para rematar convenientemente os seus traballos e cunha idea moi clara, que é constituir un foco, constituir un foro de encontro entre os tres partidos políticos que formamos parte desta corporación municipal, no que podamos escoitar e podamos chamar a comparecer de xeito voluntario nesta comisión por suposto, a Policía Nacional, a Garda Civil, a Policía Local, en xeral as forzas e corpos de seguridade, pero tamén as entidades veciñais que afrontan este problema día a día, a entidades sociais que traballan con persoas que teñen este tipo de adiccións e, en definitiva, aos veciños e veciñas que tamén, eu creo que de xeito constante e de xeito regular, nos están trasladando esta problemática. Traballos a porta cerrada, como acontece sempre neste tipo de comisións e que, unha vez que estean rematados, terán que dar lugar a un informe final dos traballos desa comisión, a unha serie de conclusións que podamos consensuar entre as tres formacións políticas, que sexan elevadas a este pleno e que, finalmente, escoitadas as propostas que teñamos os partidos, os colectivos veciñais, os colectivos sociais e as forzas e corpos de seguridade, podamos poñernos de acordo nunha serie de recomendacións que implementemos desde o Concello de Pontevedra ou lle reclamemos a outras administracións como a Diputación de Pontevedra, a Xunta de Galicia ou o Goberno de España para poder, entre todos e todas, independentemente de siglas e de cores políticas, poder afrontar de verdade este problema. Pero, insisto, con seriedade, con rigurosidade, sin exageracións e sin ningún tipo de demagoxia. Creo que isto non entende de siglas políticas e que, efectivamente, existe unha preocupación xeneralizada na nosa cidade sobre estes problemas de convivencia que, lonxe de se reducir, se teñen incrementado nos últimos tempos. E iso, debería, se actuamos de xeito responsable, poñernos de acordo a todas as forzas políticas e a todos os concellos e concelleiras desta corporación municipal. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor alcalde. Eu quero comezar agradecendo o diferente ton desta moción e do Partido Socialista con respecto ao Partido Popular. Pode haber moitas cousas nas que concordemos, nas que esteamos de acordo, que hai que traballar para mellorar determinadas situacións onde hai problemas de convivencia. Neso estamos e intentamos mellorar día a día. Pero eu teño que seguir insistindo no que xa expliquei no pleno extraordinario e creo que todos aquí estamos de volta e media a estas alturas de que isto é así. Cando queremos prolongar algo no tempo, o que facemos é crear unha comisión. Decía Napoleón, pero creo que o sabemos todos aquí a estas alturas. Sobre todo cando xa existen comisións municipais, as comisións permanentes que existen xa no Concello para tratar a nivel municipal estes asuntos, como pode ser
a Comisión de Benestar, nomeadamente. Podémola utilizar, pódense facer sesións extraordinarias, puntos de orde do día, poden ter vostedes a información que pidan en calquera momento, podemos falar, debatir do que queiramos xa nesa comisión, incluso para algunhas cuestións concretas na Comisión de Réxime Interior. E máis, señor Puentes, fala vostede de seriedade e rigurosidade. A min pareceme ben, pero que se queremos falar con seriedade e rigurosidade, creo que quedou claro, incluso na súa intervención e en moitas anteriores, que aquí as responsabilidades son compartidas e que para coñecer todas as patas terían que estar nesa comisión e creo que non é posible. Non sei se vostedes solicitaron unha comisión de convivencia na subdelegación do Goberno polas competencias e responsabilidades que lle atañen. Non sei se o fixo ou pretenden facer, porque non creo que os poidamos convocar a nosa. Pois creo que habería que chamar ao Sergas e a Xunta de Galicia pola súa responsabilidade, por certo, non asumida de coidar a enfermidade mental e ter recursos apropiados, reforzar a UAT e facer o que lle corresponde no que ten que ver coas enfermidades mentais, que é un problema grave na rúa hoxe en día. Teríamos que falar coa xudicatura, non creo que lle veñan a esa comisión extraordinaria de convivencia para ver como traballar coa xente que reiteradamente non ten recursos e o mellor por roubos menores acumulan e volven á rúa. Habería que mirar como traballar con eles doutra maneira. E, por suposto, non poderíamos deixar fora o Museo de Pontevedra e a Deputación de Pontevedra, porque, efectivamente, ten que asumir tamén as súas responsabilidades pois, cos problemas que ten nos seus soportais, nos seus edificios, tanto do museo como do arquivo provincial. Tamén se producen situacións de convivencia neses edificios e creo que tamén teríamos que falar colectivamente de como abordalos e como solucionalos. E creo que nesa comisión pois non tería cabida, polo tanto, nos quedaría unha comisión o noso parecer bastante coxa. Entón, nós o que pedimos, como sempre, é non duplicar comisións, non disfrazar todo isto que estamos facendo de crear comisións como se fose a resolver algo, cando que queremos é alonxalo e alargalo no tempo e non facer nada. Entón, sigamos traballando coordinadamente coas outras administracións, como se está intentando, e no caso do Concello de Pontevedra, pois traballar cos diferentes departamentos coordinadamente, tanto dende Protección Cidadá como dende Benestar Social, para ir atallando aquilo que podemos atallar dende o Concello e coas outras administracións naquelo que podemos coordinar. E, por suposto, utilizar as comisións que xa temos creadas e que están para iso, para debatermos ali o que a oposición e o Goberno considere oportuno e en cada momento. Así que o que propoño é que se faga máis uso da Comisión de Benestar Social nesta dirección e non se dupliquen comisións que non teñen máis utilidade que a de aparentar. Moitísimas grazas. Gracias, señora Villaverde Pego. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, señor Lores. Antes, por alusiones, se me acusa a mí de ir en contra del deporte local y boicotearlo. Señora Anabel Gulías, le voy a hacer aquí una pregunta. ¿Dónde estaba usted el viernes pasado a las 9:30 de la mañana? Sí, se lo digo yo. Pues estaba conmigo en una comisión mixta entre el Concello y la Diputación, en la que venía el Concello a decir que había un sobrecoste en el campo de fútbol del Salcedo y si podía pagar la Diputación 170.000 euros más dentro del convenio para hacerlo. Señora Anabel Gulías, diga que le puse algún problema. Es más, hablamos con Intervención, que sabe que cuando hay un sobrecoste es complicado, y buscamos la fórmula para que ese dinero desde la Diputación pudiese llegar al campo de fútbol de Salcedo. Claro, es que dicen ustedes unas cosas aquí. Bueno, yo estuve en esa comisión, el señor Raimundo no lo vi, pero bueno. Entonces, quiero decir, hasta ahora, solo una cosa, hasta ahora, no ha habido ni una petición del Concello de Pontevedra que pasase por mi despacho que se haya dicho que no, ni una. Y esto ni puse ningún problema. No, el teatrón luego lo hablamos. Segundo,
y lo digo aquí ahora, nunca tuvo tanto dinero el Concello de Pontevedra como tiene en estos momentos de la Diputación de Pontevedra, porque ya solo contando los 1,6 millones de la Bienal es muchísimo más de lo que ustedes tenían. ¿Qué pasa? Que los quiere manejar el señor Mosquera. Tercero, señor Mosquera, no, pero Pontevedra jamás tuvo tanto dinero como en estos momentos. Señor Mosquera, le voy a decir una cosa y escúchela con tranquilidad. El crédito que usted tenía, que era sobradamente merecido, entre los funcionarios de la Diputación, le hablo concretamente ahora de contratación y servicios de arquitectura, ha venido a reducirse de forma dramática por las mentiras que usted dijo sobre ellos. Yo lamento profundamente que usted diga que unas obras de un museo eran inminentes cuando no tenía ni siquiera solicitado licencia, cuando no estaba licitado, cuando no estaba contratado, cuando no estaba adjudicado y cuando el informe y lo digo aquí y lo digo así, cualquier día lo publicamos, el informe que tenían ustedes de patrimonio decía que mandasen algo serio porque ni siquiera daban las medidas y no volvieron a meter ningún informe en patrimonio. Por lo tanto, su crédito, y lo digo así, en los servicios administrativos de contratación y de arquitectura, después de sus últimas declaraciones, ha bajado drásticamente. Yo entiendo que usted tenga que pelear políticamente, pero ha bajado. Y le voy a decir una cosa más. Determinados contratos que usted dejó, estoy buscando yo las fórmulas para solucionarlos. Que lo hizo y un día, si quiere, nos tomamos un café porque sabe exactamente de lo que digo. Entonces, que me vengan aquí a decir que voy en contra de Pontevedra cuando estoy siendo absolutamente leal, otra cosa es, y aquí hay mucha gente que lo sabe, que yo avisase que el alcalde tenía que hablar con el presidente de la Diputación para hablar del dinero del triatlón y el señor Lores lo llamase el día anterior por la noche y que durante meses estuviese callado. Claro, porque yo avisé con tiempo, avisé. ¿Tienen ustedes? Claro, es que ustedes dicen cosas cuando estoy siendo absolutamente leal con el Concello de Pontevedra y con mi ciudad. Estoy siendo absolutamente leal. Estoy aquí hablando. Ahora, después de dicho esto, en la que hasta el día de hoy no he dicho que no a ninguna petición del Concello de Pontevedra, ninguna, vamos a hablar de este tema que ya está muy hablado y yo creo que está muy avanzado y creo que es algo. Nosotros hubiésemos preferido el Consejo Local de Seguridad, que era lo lógico, que no tenía coste para los ciudadanos, en el que se podía llamar, en el que ya está instalado y en el que podrían estar la policía local y se podría llamar a todas las formas. No tiene tanto sentido que sea dentro de una comisión informativa extraordinaria. Lo digo desde el conocimiento de cómo creo que tienen que ser las cosas. Es mucho más complejo administrativamente, es mucho más complejo para los servicios jurídicos del Concello, para todos los que presenten, y es más difícil que se puedan incorporar gente externa porque todos tenemos derecho, deber de sigilo en estas comisiones. Por lo tanto, es más complicado trabajar y es una forma jurídicamente más compleja en la que nosotros no creemos tanto. Yo lamento que ustedes hayan votado que no al Consejo Local de Seguridad y propongan crear una comisión que tiene exactamente las mismas funciones que nosotros pedíamos para el Consejo Local de Seguridad. De todas formas, como ya está hablado el tema, yo les voy a decir que vamos a votar a favor, porque nosotros identificamos un problema serio de convivencia, y ustedes votaron en contra. También les digo, es un poco raro decir, no hay ningún problema, votamos en contra de lo que pide el Partido Popular y presentar al día siguiente una comisión en la que se va a hablar exactamente de los temas que propone el Partido Popular. Ahí hay un poco una dicotomía, pero bueno, yo lo que entiendo y lo digo de corazón es que hay que hablar del tema. El foro que nosotros hubiésemos querido era mucho más responsable económico y menos complicado jurídicamente, pero sí que ustedes quieren hablar, nosotros queremos hablar. Bueno, pues nosotros hablaremos con ustedes en el foro que ustedes entiendan y vamos a votar a favor de esta comisión. Muchas gracias. Señor Puentes. Rivera, ten a palabra. Bueno, a señora Villaverde citaba a Napoleón, eu estiven a punto de citar a Jennifer López para preguntarlle, señor Domínguez, a convivencia ciudadana pa cuándo? Porque votou vostede os 5 minutos ou 4 minutos que ten asignados, menos 1,5, todos falando, desvelando aquí. Nós estamos como espectadores, reunións secretas que mantén vostede co goberno municipal e votándose en cara a determinadas cuestións que falaron nesas reunións secretas, que espero que teñan a ben informarnos na comisión informativa oportuna que sobrecostes hai no campo de fútbol de Salcedo, se os hai, canta pasta vai poñer a Diputación, se a vai poñer, non? En fin, porque estábamos aquí tomando notas, asistindo a, non sei, unhas reunións subterráneas aí que vostedes manteñen ou que vostedes, señor Domínguez, desvela neste pleno. En todo caso, con respecto
respecto ao asunto que nos ocupa, eu respeto e podo entender os diferentes argumentos, tanto da señora Villaverde como do señor Domínguez. A diferencia fundamental, señora Villaverde, é que esa frase que é moi manida de Napoleón, outros xa atribuen a Churchill, pero, bueno, en todo caso, sexa dun ou sexa doutro, o de que as comisións é o mellor xeito de prolongar os seus traballos cando non se quere chegar a unha conclusión. Claro, o problema é que aquí o tempo xa se deu. E o 22 de xaneiro do ano 2024 nos trouxemos a este pleno unha moción que se aprobou por unanimidade, ademais dos tres grupos políticos, na que se instaba ao Goberno municipal a tres cousas: a en coordinación coa Policía Nacional, dar instruccións e facilitar instrumentos legais e materiais á Policía Local para controlar, sancionar e previr o consumo irregular de alcohol e drogas na vía pública, con especial atención aos problemas que se padecen na rúa Augusto García Sánchez e no entorno da Ferrería e da Praza da Constitución, garantir coa Policía Nacional a seguridade cidadá e previr as situacións de conflito descritas na exposición de motivos desa moción e que provocan enfrentamentos con veciños, comerciantes, hostaleiros. E, en terceiro lugar, facer un seguimento desde a área de benestar social do Concello das necesidades específicas das persoas que se ven implicadas nestes problemas. Sei que na Xunta Local de Seguridade efectivamente se abordou este asunto, sei que coa Policía Nacional e coa Policía Local se está tamén, en fin, se foi traballando, pero a realidade é que o problema na rúa un ano despois é peor do que estaba hai un ano. Hoxe temos máis persoas que están involucradas neste tipo de conductas e temos xa máis zonas da cidade que son tamén foco deste tipo de conductas. Por tanto, entendemos que hai que darlle unha segunda volta. E sobre o problema de que se eternice no tempo non se preocupe. Ao final, insisto, a proposta de acordo vai xa un período de duración máximo de 6 meses, prorrogable por outros 6. E con respecto ao señor Domínguez, a nosa vontade e por que optamos por esta figura é precisamente a de dotar de maior seguridade xurídica aos acordos desta comisión. O grupo de traballo é verdade que podería ser un foro, o Consello Local de Seguridade entendemos que se solapa bastante coa Xunta Local de Seguridade tamén nas súas funcións, e neste caso, ao ser unha figura, a da Comisión Especial Voluntaria que está contemplada no Regulamento Orgánico do Pleno, temos garantía de dúas cousas: de que as comparecencias que ali se produzan son recollidas en acta, de que as conclusións da comisión son oficiais, teñen que ser traídas a este pleno, teñen que ser votadas, e, por tanto, entendemos que xurídicamente ten maior seguridade e ten unha maior trascendencia que simplemente facemos un grupo de traballo que é algo máis informal. Ese é o matiz, simplemente. E con respecto á capacidade que decía a señora Villaverde de poder chamar ou non a esta comisión a comparecer, evidentemente, nós non temos obriga legal, a capacidade de obrigar legalmente a ninguén de fora do Concello de Pontevedra, ao final dos funcionarios e funcionarios do Concello de Pontevedra, a vir aquí a comparecer. O que sí creo é que se hai boa vontade por parte de todos os grupos políticos, nin o Partido Popular terá ningún problema en convencer aos seus responsables políticos na Xunta de Galicia de que veñan aquí a comparecer, nin o Partido Socialista xa lle garantizo que non terá absolutamente ningún problema en incitar, en convencer a quen dependa do Goberno de España a poder vir a comparecer a esta comisión. E entendo que con boa vontade poderemos nos entender en beneficio de todos os veciños e veciñas. Grazas polo voto favorable e esperemos que sexa o inicio dun traballo máis constructivo do que levamos vivindo hasta hoxe neste tema. Moitas gracias. Pequena de todo. Non é que ten o señor Domínguez, e conste que o presidente tamén está, de soltar cousas cando un non pode contestar. Entón, claro, mire, mire, señor Domínguez, ten un problemilla, dixenllo antes. E o problema é que ten a que usted é moi lixeiro criticando a todo o mundo, moi lixeiro, sobre todo o Lores e demais, pero cando se critica e con fundamento, leva moi mal, moi mal, moi mal. Corrixa eso porque vai a pasar usted mal e vai a facer disparates como algún que se está facendo. Grazas, señor alcalde. Señor Puente, nós nada, seguimos sendo coherentes co argumento que tivemos no pleno extraordinario, que é o mesmo que seguimos tendo agora, teñeno que entender. E o que pedimos e a proposta é clara: utilícense as comisións existentes para debater e déixese traballar os profesionais. Eu o que quero dicirlle, señor Puente, que estamos cumprindo que estamos cumprindo estrictamente
co que vostede acaba de comentar e que comentou en xaneiro e que comentamos agora, cumprindo estrictamente e periódicamente. Así que, pola nosa parte, imos a votar en contra. Sí, brevemente, eu non dubido que se estea cumprindo. De feito, dixen na miña intervención que se estaba reunindo a Xunta Local de Seguridade, que se está falando este tema na Xunta Local de Seguridade, na modificación de créditos e mellora a dotación da Policía Local. O que si constato é que ese traballo que se leva feito nestes 12 meses, ou máis xa, ano e medio, non está sendo suficiente, no sentido de que na rúa non se están notando os efectos e o problema de convivencia, non de seguridade, de convivencia, se ten incrementado de problemas de convivencia e hoxe na rúa Augusto García Sánchez non hai menos problemas dos que había hai un ano, na Praza de Galicia tampouco, na Ferrería tampouco, na Rúa Sarmiento tampouco e en Santa Clara, en Cobián Rofiñac e en outros puntos hai máis dos que había antes. Entón, insisto, con toda a responsabilidade do mundo, lamento o voto en contra, pero espero que en todo caso sí participen dos traballos da comisión e creo que a mensaxe que lle deberíamos trasladar á ciudadanía é que somos quen de poñernos de acordo afrontando conxuntamente estes problemas que, insisto, non entenden de ideoloxía nin entenden de partidos políticos, só entenden de veciños e veciñas que queren ver aos seus políticos, aos 25 aproximadamente exactamente, que temos nesta corporación municipal traballando unidos á marxe das liortas políticas e iso que pretendía esta moción. Nada máis e moitas gracias. Contra da proposta do Partido Socialista, 9, abstencións, ningunha, votos a favor, 16, apróbase por maioría da corporación. Mocións urxentes non hai e pasamos ao control e seguimento do Goberno local, coñecemento de resolucións e decretos, algunha intervención. Punto 13, dación de conta do decreto do alcalde acordando o contrato de emerxencia por desprendimento da carpintería exterior da Casa da Luz. 14, preguntas. Algunha pregunta? Non hai preguntas. 15, rogos. Non hai rogos. Un rogo. Señora Crespo, ten a palabra. Bos días a todos. Quería deixar hoxe no pleno un rogo non sin intención de minorar un pouco a euforia e a alegría que en estos días de Pontevedra el multiesport está imperando, sino es motivado porque mientras hay colectivos que en estos días de multiesport pues van a ver mejorado su actividad, como es la hostelería, como es la hotelería, el comercio, hay un colectivo del que no nos podemos olvidar que no va a poder ejercer su actividad. Por eso, mi ruego es para pedir la mejora en la convivencia de usos entre los diferentes usos del espacio público y exigir los derechos de los trabajadores y de los autónomos que no van a poder ejercer su actividad en estos 20 días. Yo sé que en esta sala no hay muchos autónomos, pero para un autónomo no trabajar 20 días es no llegar a final de mes. Nada más y muchas gracias. Levántase a sesión. Bo día a todos e a todas.